Boa tarde a todos. Graciñas por estar aquí. Para min é un placer poder presentar a Laura Adela Fernández Blanco. Antes de nada, quero agradecer a súa presenza. Non foi fácil conseguir que viñera, porque ás 2 horas de sesión hai que engadir 2 horas de viaxe para lá, 2 horas para cá, e é unha persoa que ten o tempo nas tardes moi ocupadas. Despois veredes un poquinho tamén por qué. É mestra, especialista en audición e linguaxe e pedagogía terapéutica no CPI de Atios neste momento. Leva en primaria 7 anos, aínda que traballando con esta metodoloxía que vos vai a mosar, leva 3, desde que empezou como coordinadora de combas no seu centro fai 2 anos, bueno, este sería o terceiro, sí. Tamén é coordinadora do PFPP do seu centro e algo que ela me recalca que vos comente, que prepara opositores desde fai moito tempo, non? Entón, ten moitas unidades, tarefas elaboradas que non podería elaborar ela sola. Ten 10 persoas elaborando tarefas e ela ponas en práctica, claro, na aula, non? Aí estás, é imposible que eu fixera solo todo, imposible. Entón, desde os centros de formación e recursos sabemos que o que máis se valora por parte do profesorado é que se traian experiencias de aula, que se traian experiencias reais. Isto é o que pretendemos ao traer a Laura. Gustaríanos que viñera máis a miúdo, pero sabemos que non vai poder ser. Cada vez que eu a vin, contou máis e máis e máis experiencias. Así que o que nos esperamos hoxe que saquedes de aquí son ideas, experiencias, exemplos que creemos que vos van a gustar para poder levar vos aos vosos coles. Gravaremos esta sesión porque hai moitos compañeiros que non puideron estar hoxe aquí. Estamos nunha época complicada, hai avaliacións en algúns centros, en outros teñen sesións de formación previamente xa marcadas, entón nos pediron, por favor, se podíamos gravala, e esta grabación estará colgada na aula virtual do CFR no curso dos plans de formación permanente do profesorado, de liña A. De acordo? Eu xa non lle quito máis tempo a Laura, deixo vos con ela, espero que disfrutedes da tarde todos. Bueno. Moitas gracias por esas palabras, que bueno, creo que non son tan merecidas, pero bueno, mirade, eu veño a contarvos un pouco a miña experiencia, que ademais é a miña experiencia personal e a historia do meu cole, que é relativamente recente, é decir, eu a miña formación, a miña vocación é de educación especial. Eu cheguei a primaria por casualidade, durante varios anos fui unha profe estrictamente tradicional. Eu reproducín aquilo que coñecía, que era o tipo de ensinanza que eu vivín, ni máis ni menos, non sabía facelo de outro xeito. Entón, a mí me parece importante contarvos un pouco como chegamos ata aquí, porque lóxicamente non se fai todo de golpe, e no noso cole fomos dando pasos así paseniñamente que nos levaron a onde estamos hoxe, vale? Primeiro, a min o que me parece fundamental é contarvos por que nos metemos nesto das competencias, non? Porque tiñamos unha serie de inquedanzas que realmente non dábamos atopado a resposta. Dende logo que tiñamos claro e que os contidos eran os protagonistas absolutos de todo o que facíamos, e non xa intuíamos que ese non era o camiño nin era a resposta aos nosos alumnos. De feito, eu, que como vos digo, non teño ningunha formación de primaria, digamos, nin da carreira, nin da oposición, do que me decataba era de que os meus anos pola escola e polo instituto se me borraron totalmente da memoria, porque cousas que en teoría eu tiña que saber, porque sempre foi unha boa estudiante e non me acordaba de nada. Eu teño un fillo adolescente e vos digo de verdade que está dando cousas contidos dos que eu xa non me acordo para nada, é dicir, pola miña cabeza deberon de estar en algún momento, pero está claro que aí non quedaron. Eso era o que eu non quería para os meus alumnos, porque eu veía que memorizar que non era nada útil e que era o único que eu lles estaba pedindo, non? Logo, tamén eu tiña claro, e tiñamos en aquel momento, en que nos estamos xa no século XXI con nenos que xa serán cidadáns do século XXII, probablemente algúns deles, e dádevos conta
que hay algo que ten que cambiar. As profesións dos nosos alumnos probablemente están sin inventar todavía, ¿no? É dicir, os contidos son caducos e tiñamos claro que os queríamos dotar de habilidades, porque non sei se a vos vos pasa, pero a nos o que nos pasaba era que igual podían reproducir de memoria moitas cousas, pero logo eran moi incompetentes en tarefas da vida diaria, por exemplo. Na hora de aplicar contidos, realmente tiñamos graves dificultades, ¿no? Entón, xa vos digo, non só que o que intentamos cando nos metemos en Combas foi ver unha forma nova de programar, de traballar, de avaliar, e o primeiro do que nos decatamos foi que as editoriais no noso centro decidían prácticamente todo o que se facía nel. E claro, era algo que realmente nos preocupou no momento en que Combas nos di, comparade o que estades dando da aula co que en realidade teríades que dar e que di o currículum que hai que dar. Non tiñan absolutamente nada que ver. Eso foi algo que nos fixe poñernos as pilas, non? E logo, bueno, pois un compromiso que nos sentíamos porque realmente non estábamos contentos. Eu, dende logo, vos aseguro que os anos que fun a LPT, con moita lixereza criticaba os compañeiros titores e sempre decía e que non fan o suficiente, que os nenos con discapacidades non están ben atendidos e que na clase non máis que un mueble que realmente non se lle resposta axeitadamente, pero logo eu facía o mesmo. Entendedes? Eu tiña unha clase con poucos alumnos e realmente a atención á diversidade que daba era nula, porque para min a única obsesión era acabar o libro. E hora tras hora tras hora reproducíamos exactamente o mesmo e, dende logo, non estaba contenta. Entón, bueno, así un pouco como empezou o cambio, non? Nos o que queríamos, e algo que nos ensinou Combas, é que o que tiñamos é que intentar conseguir que os nenos foran capaces de resolver tarefas. Algo que aprendimos estes anos foi que unha competencia non é unha capacidade, non? É dicir, é o feito de facer e de resolver algo con eficacia. É algo que estamos intentando agora levar á práctica. Como vedes aí, non é unha capacidade, non é unha posibilidade, non é poder facelo, é facelo. E diseñar na aula situacións nas que os nenos poidan facer cousas, pois é no que estamos, é no que estamos traballando estes últimos anos, non? Seguimos traballando intensamente en competencias. Como veredes, empezamos moi pouquiña xente, pero cada vez somos máis no cole, e sobre todo é algo que se está contaxiando, se está transmitindo dende infantil a secundaria, porque somos un CPI que temos a nenos dende 3 a 16 anos. O primeiro que facemos é coñecer o currículum. Agora que estamos nun momento de cambio, se cabe todavía máis importante, non? Logo, aprendimos a establecer relacións curriculares, aprendemos a diseñar tarefas, que todos os que estades agora xa formándovos en Combas, pois é algo que seguramente que coñeceredes, empezamos a traballar os contidos dunha forma moito máis práctica, e logo, ademais, a nos nos parecía que traballar por competencias tamén nos iba a axudar a mellorar un pouco os resultados das probas externas, que veíamos que eran moito máis competenciais que conceptuais, non? E logo tamén algo que aprendimos estes anos e que eu vos vou intentar transmitir hoxe é que tampouco se trata de cambiar con todo, é dicir, de decir todo o que fago non vale, rompo con todo, ni moitísimo menos. Todos traballamos competencias, eso estou absolutamente convencida. Que pasa? Que nos faltaba a nos? Primeiro, saber que as estábamos traballando, porque de verdade que moitas veces non éramos conscientes. E, sobre todo, avaliálas. Eu facía un montón de cousas competencias, por exemplo, como veredes, empezamos por desvincularnos un pouco dos libros e traballar por proxectos, pero avaliábamos cun examen de contidos. Pero que eu non sabía avaliar de outra xente. A ver, vale, un proxecto maravilloso sobre os dinosaurios ou sobre o corpo humano, pero ao final a avaliación era totalmente conceptual. Eso é algo que fomos cambiando pouco a pouco, non? E non se trata eso de romper con todo, simplemente analizar que fago eu que está ben, que vou a potenciar e que vou a mellorar, e tamén detectar que cousas son prescindibles. Porque tamén o que veredes, eu vos vou a traer hoxe unha morea de actividades que estamos levando a cabo, de tarefas este curso, e algunhas cousiñas que fixemos o curso pasado. Por que podemos facelas? Porque temos tempo. E por que temos tempo? Porque non temos libros. É dicir, para min ese... Bueno, eu teño un libro que morre este ano, porque, dende logo, son os propios nenos os que o demandan, e as familias tamén. Que pasa? Que no noso cole, igual que igual no voso, romper con todo o tradicional levou un tempo, porque as propias familias eran as primeiras que, carai, claro, e que pensade que no momento en que dís, bueno, isto vámoslo cambiar, se sinten inseguras, porque non teñen o libro polo que memorizar, non sei, e cambiarlles totalmente o enfoque. Que pasa? Que despois de varios anos, se as son elas mesmas, as que ven perfectamente que o camiño é outro. Como non teño libros, pois me podo dedicar a facer o que me dá a gana, de acordo? Sobre todo,
como veredes, dun xeito moito máis práctico e moito máis divertido tamén, non? E como comenzamos nós? Pois mirade, eu levaba, como vos digo, dende fai 7 anos, empecéi en primaria, levaba xa varios anos como titora e aquel era un auténtico desastre. Eu veía que a ruptura que había dende infantil, que no meu cole en infantil, como seguramente na maioría dos coles, traballando un xeito maravilloso, o sea, era, nos temos no mesmo pasillo, infantil e primeiro ciclo de primaria, e avanzar 10 metros era como ir dun universo a outro, era unha pasada. E nos decíamos que isto non pode ser, porque de feito veíamos que era algo contraproducente para os nosos propios alumnos. Entón, cando se deron as circunstancias idóneas para que as dúas profes que estábamos en primeiro nos atreveramos a decir, bueno, pois veña, nos vamos a lanzar, os profes de infantil nos axudaron moitísimo neses primeiros tempos, entón o que fixemos foi empezar a copiar ideas. O que aprendimos foi unha nova forma de traballar, como vos digo, totalmente guiadas polas profes e polos compañeros de infantil. O primeiro que fixemos foi cambiar o espacio. É algo que, como veredes nos vídeos e fotos que vos traio, que na miña clase no noso cole se modifica continuamente. O espacio, nos, por exemplo, no primeiro ciclo temos organizadas as aulas por recantos. Algo que empezamos fai 3 anos, ahora xa pouco a pouco foi perdurando. Eu tamén algo que vos teño que contar é que levo cos mesmos nenos, cos meus experimentos, como eu lles chamo, 4 cursos. É dicir, eu os collín en primeiro, que foi cando comenzou toda esta aventura, e agora están en cuarto, e levo todo este tempo con eles. Claro, eso é unha gran ventaxa, porque imaginadevos como coñeceu esos nenos, como eles me coñecen a min, e a vinculación tan estreita que teño coas familias. Pero esa foi unha decisión que tomamos no centro de forma consensuada e de forma moi consciente. Por que? Foi unha ruptura moi grande, non? O que comenzamos con estes nenos, e cando foi o momento de acabar o primeiro ciclo, había compañeiros que me decían, bueno, si, había posibilidade de que eu seguira en terceiro, e me decían, que oportunidade mellor para ver se isto funciona. Porque, claro, en 2 anos tampouco tiñamos moi claro, non? Realmente queríamos ver se isto valía a pena, e realmente o cambio, pois era algo no que nos poideramos embarcar a nivel de centro. E hoxe por hoxe xa vos digo que non hai ninguna dúbida de que tomamos a decisión correcta. A organización do espacio é moi importante. Empezamos a copiar rutinas de infantil, os materiais que les tiñan, tanto eso, pois das asambleas de pola mañá, dos recantos, todo se trasladou a primaria. Empezamos a elaborar material manipulativo, sempre moi guiados polas intelixencias múltiples, porque eu, por exemplo, personalmente, o tema das intelixencias múltiples sempre foi algo que me chamou poderosamente a atención, no que eu sempre me formei, e chegou a min antes que as competencias. Cando chego a Comba, ou como chega a min, non o teño moi claro, vexo que teño a solución perfecta para unar todos os meus intereses. Entón, eu cando cheguei a primeiro e organizamos aula por recantos, o que intentábamos era traballar todos os contidos curriculares utilizando as distintas intelixencias. Era algo que veíamos que funcionaba. Vale, que logo podemos vertebrar, vale, a través da programación Combas. A elaboración de materiais, nos facíamos materiais moi sinxelos, que íbamos dotando, pois, para cada proxecto que facíamos, íbamos dotando os distintos recantos con materiales adaptados, de letoescritura, de matemáticas, de coñecemento, bueno, de todo, non? Que pasa? Algo moi importante e que tamén intentarei transmitirvos esta tarde é que eu creo que unha das claves do éxito do noso cole é o traballo en equipo. Non é a miña clase, non é o meu material, é dicir, ese material que eu fixen en primeiro, pois está na clase de primeiro, non sei se me explico. E o que vamos facendo é, ano tras ano, todos os profes que vamos pasando por cada nivel, contribuímos a elaborar un banco de recursos que é unha axuda inmellorable para os compañeros que veñen detrás. Eu todo isto que vos vou a contar de cuarto e de terceiro, porque estámoslo facendo así xuntos, os profes que o ano que ven estén en terceiro e cuarto, teñen todo feito. Entón, claro, é a forma. Este ano, por exemplo, como veredes, nos centramos moito en matemáticas, porque era o currículum que eu mellor coñecía. Pois o ano que ven xa temos claro que nos meteremos nun área diferente, porque matemáticas xa exploramos este ano todo o habido e por haber. E así, pouco a pouco, con tempo, porque eu penso que nesto as prisas non son boas, pois aspiramos a ter moitas tarefas diseñadas para os distintos niveis nun relativo período de tempo, que non sexa moi, moi longo, vale? O tema dos materiais para o primeiro ciclo foi algo que sempre nos deu moi bo resultado. Logo, nos iniciamos nos proxectos.
Claro, vos pensade que eu non tiña nin idea, pero é que nin idea, ningunha formación previa. E tamén sabía que eu persoalmente a única forma de lanzarme é verme presionada. Eu dixen, mira, cando non teña libros e obligatoriamente teña que diseñar eu algo diferente, xa me preocuparei por facelo ben. Entón este foi un ano, creo que foi 11-12, de intensa formación, porque claro, os que nos metimos neste embolado non tiñamos nin idea. Entón a través do CFR nos formamos, nos puxemos en contacto con centros que traballaban así, bueno, e intentamos un pouco pois aprender, porque non sabíamos nada. E bueno, así fomos empezando. Outro dos cambios que fixemos é que hoxe por hoxe perdura e que xa é unha peza clave, como logo veredes, é utilizar a aula virtual da plataforma Moodle, non sei se vos soa. Nos, por exemplo, en secundaria, todos os profes usaban aula virtual. E nos a verdade que en primaria e en infantil nin sequera non lo plantexamos. Eu quería, cando nos metimos nestos dos proxectos, pois facer un curso como o de blogs ou algo así, onde eu me pudera comunicar coas familias, colgar os traballos que facíamos, pero dende o CFR nos aconsellaron que usáramos a propia plataforma Moodle a través da páxina web dinámica do cole, simplemente polo tema da confidencialidade das imaxes ou uso das imaxes dos nenos, que así estábamos máis cubertos. E a verdade que foi algo estupendo. Logo vos amosarei a miña aula virtual, pero eu levo coa aula virtual dende primeiro, é unha ferramenta excelente e sobre todo que vai quedando. É dicir, eu fixen aula virtual de primeiro, de segundo, de terceiro e de cuarto. E agora eso queda no cole. E cada ano a vamos mellorando e a vamos enriquecendo. No noso cole sí que é certo que hai unha aposta importante polas TICs e intentamos invertir e contar co recursos Eu creo que non é cuestión de recursos, é dicir, que se poden facer cousas maravillosas sen cartos, eso teño clarísimo, pero sí que é certo que nos, por exemplo, temos unha boa sala de informática que nos dá moita vida pois nos momentos de facer actividades cooperativas a través das ferramentas digitais, de buscar a información, etc. Todas as nosas aulas pois teñen cañón, teñen portátil, teñen pizarra digital. Bueno, pizarra digital non todas, pero case todas. É algo que, bueno, que axuda. Vale? Eso foi o primeiro ano. O seguinte, no 12-13, seguimos avanzando nesta liña e aquí hai 4 feitos destacables neste curso. Primeiro, nace a TIOSTV, de agora vos falarei que para min foi algo importante. Logo, por primeira vez instauramos no noso cole o plan de formación permanente do profesorado, que tamén é unha das pezas claves do éxito, eu penso, porque somos nos que nos deseñamos a nosa propia formación, a nosa medida, en función dos nosos recursos, das nosas necesidades, e a verdade é que nos funciona moi ben. Empezamos en Combas, aquel ano, e soamente fixádevos un compañeiro de infantil de 52 profes que somos, se meteu en algo que lle chamaban aprendizaxe cooperativo, que a todos nos sonaba, pero que tiñamos tanto traballo. Porque o plan de formación que este ano puxemos en marcha, cando fixemos, como todo nos parecía tan maravilloso, tan interesante, organizamos unha morea de cursos, seminarios, grupos de traballo, que cando chegou setembro e vimos na sala de profes cada curso dunha cor, é que non había día que non tivera algún acordo, algún tipo de actividade de formación. Foi un, claro, aí nos pasamos de largo, porque metimos demasiadas actividades. Claro, cando donde o CFR nos din que nos metamos en Combas, o principio a resposta foi nin de broma, non podemos con máis. Pero bueno, aí gracias ao equipo directivo que insistiu, pois hoxe estamos donde estamos. Mira, de ATIOSTV, que logo vos amosarei, nace coa idea, como vos poño aí, de potenciar as competencias clave, sobre todo a comunicativa lingüística. Esta idea xurde dunhas xornadas de innovación educativa de fai uns anos, que unha ponente excelente a comentaba así como unha idea un pouco vaga, pero a que a nos dende un principio nos pareceu maravilloso, porque non xa daquela o que queríamos é que os nenos fixeran cousas. Eu decía, jolín, que no momento que os teña que gravar e que sepan que eso vai haber unha morea de xente, o seu nivel de exixencia e de esforzo vai aumentar. E non me equivoquei. Logo veredes que hai algunha cousa moi chula que fixemos ao longo destes anos. De feito, hoxe por hoxe, un dos proxectos estrela do noso centro, prácticamente o 100% do alumnado da autorización para sair en ATIOSTV, que non é máis que unha canle en YouTube onde colgamos vídeos, é dicir, non é nada complicado, pero xa na formalización da matrícula xa aparece o de ATIOSTV, porque é algo que unha ferramenta que usamos moito, non? E sobre todo, ATIOSTV nos proporciona un produto social relevante, non? É dicir, todo o que saia en ATIOSTV, primeiro, é competencial, e segundo, aí temos garantizado totalmente a implicación do alumnado. Logo volamos. Vale, despois,
Estoy, ¿verdad?, de que me fun ahí. Este mismo año nace Combas, como vos poño ahí. Empezamos, mirade, creo que necesitábamos 10 profes. Eu lembro de ir rogando a todo mundo, por favor, apúntate, por favor, porque eu tiña curiosidade por ver que era aquilo, porque non lo vendían tan ben. E eu, como vos digo, xa estábamos traballando por proxectos, pero veíamos que aquilo non caba... Eu, polo que nos decían, decía que isto debe de ser resposta a todas as nosas inquedanzas, pero claro, estábamos en moitos líos. Entón, a cousa entrou moi forzada. Aí a clave foi o equipo directivo, que como vos líderes pedagóxicos que teñen que ser, pois nos animaron e empezamos moi pouquiños, non? E xa vos digo, gracias á súa insistencia e ao seu bo facer, pois conseguimos que fora un proxecto que hoxe por hoxe está prácticamente xeneralizado o todo cole. Que foi ese primeiro ano para nós? Primeiro, nos decatamos de que descoñecíamos totalmente o currículum, pero totalmente, unha pasada. Logo, a maioría do parte do profesorado nunca lera o decreto 130. Logo, vimos que para nós os criterios de avaliación, que xa tiñan que estar, vamos, dende a LOCSE, que hai criterios de avaliación, para nós, vamos, non existían, nós o que avaliábamos eran contidos. Logo, nos tamén veíamos que usábamos unha metodoloxía moi competencial, xa veredes, pero avaliábamos contidos. E logo, para min, o gran descubrimento foi entender o que era un exercicio, o que era unha actividade e o que era unha tarefa. Porque nas áreas nas que facíamos proxectos, sí que había actividades e algunha tarefa, pero no resto, todo eran exercicios. E nos no primeiro ciclo éramos, digamos, que os avanzados, porque no resto aínda estaban totalmente instaurados os libros de texto. Fixemos algunha valoración exhaustiva e vos digo que nos saía que a nivel semanal máis do 90% do tempo o adicábamos a exercicios, que era unha auténtica barbaridade se realmente pensas o que se supón. E de feito así nos vai, claro, que é o que hai. Eu ás veces vexo o meu fillo que, ai, mamá, es que me aplazaron el examen de matemática, es que se me va a olvidar. Claro, yo me lo estudié para mañana. Pasado mañana, a ver si me acuerdo. Eso que eu non quería para os meus alumnos, vale? Entón, bueno, aí foi onde empezou todo, non? Logo, chega outro curso, que foi o curso pasado, e aquí houbo dous grandes objetivos, que son aprendizaxe cooperativa, que aí xa cambiou a historia, e nos aventuramos en Combas 2. Mirade, de cooperativo non vos vou a falar, pero aquí algún de vos está facendo cooperativo a través do CFR? Claro, nos estamos formándonos a través do programa Cooperar para Aprender, Aprender a Cooperar a través da Universidade de Vic de Barcelona. Eu solamente vos digo que eu xa non sei traballar doutro xeito. Eu con cooperativo atopei esa resposta á diversidade que a min tanto me agobiaba como profe de AL de PT que son. Eu teño un grupo moi complicado. Nos no noso centro temos un porcentaxe bestial de alumnado con discapacidades, bestial. De feito, nos grupos cooperativos, o que se aconsella que en cada equipo haxe un neno con necesidade de recibir axuda, un neno con capacidade de dala e un ou dous de rendemento medio. Nos en moitas clases temos dous nenos con necesidade de recibir axuda en cada equipo, porque predominan máis as necesidades que nenos con capacidade de dala, e aínda así é unha pasada os resultados que estamos obtendo, pero moi espectaculares. O que pasa que, bueno, eso sería outra charla, pero que teñades claro que cooperativo é a fórmula para min perfecta para levar á práctica as competencias clave, sobre todo para crear aulas inclusivas, que ao fin e ao cabo é o que a min máis me preocupa. Eu, como lles digo aos meus nenos, a min que aprenda matemáticas me parece moi ben, e que sepan os ríos de España e as comunidades autónomas, pero o máis importante, eu penso nas idades nas que nos estamos traballando, é o tipo de persoas que estamos formando. Eu o teño clarísimo, que eso é para min o importante, e me encantaría que escoitarades os meus nenos como despois de 4 anos escoitando e traballando así, eles tamén o teñen, non? Bueno, ese para min é o gran éxito, non? Logo, nos formamos, eso como vos digo, a través do CFR, non sei por aquí, pero bueno, dende logo na zona de Ferrolterra ten moitísimo auxe este proxecto porque vemos que funciona. Somos moitos centros os que estamos aí metidos e realmente é todo un éxito. Fíxate, vos o ano pasado xa se incorporou todo o profesorado infantil, eu soa como profe de primaria e un profe de secundaria, que curiosamente era o irmán do coordinador de infantil. Hai un pouco a calzador tamén. Pero bueno, xa vos adianto que este ano estamos todo infantil, todo primaria e un porcentaxe bestial de secundaria, que ten moito mérito. Por que? Porque vemos que funciona.
Vale. De Combas a dous. Bueno, pois para nós, que supuxo o ano pasado? Un antes e un despois. Por que? Porque é cando empezamos a levar a cabo tarefas integradas, unidades didáticas integradas, como lle chamábamos. Vos contarei algunha. Para min eso, para todos nós, foi como ver a luz, decir, buah, por fin atopamos a fórmula perfecta, non? Mirade, o equipo directivo, mira, eu penso que hai dúas pezas clave no noso centro que fan que as cousas funcionen. Unha é o equipo directivo e outra o departamento de orientación, e que ten que ser así, ademais. Eu penso que teñen que ser dous eixes vertebradores sobre os que todo xire. E o equipo directivo, de verdade, que para, é unha gran axuda para todos os que queremos levar así innovación educativa aula, porque todos son facilidades e se agradece. O ano pasado, mirade, cando, claro, empezamos o curso e cando en Combas empezamos a ver tarefas integradas, xa levábamos moito tempo andado de curso. Entón fixemos dúas cousas. Ou ben, primeiro, fixemos a tarefa, nos sentamos, a programamos, a pensamos e logo a levamos á práctica. Esta foi, por exemplo, un exemplo, foron pois as galletas do amor, que nos lle chamábamos, non? Que foi unha tarefa que pensamos para o día de San Valentín, para ter que traballar en matemáticas, pero que cando realmente nos sentamos e vimos o potencial que lle podíamos sacar, pois traballamos matemáticas, traballamos lingua, primeiro buscamos recetas, as escribimos, fixemos, non sei se vos puxen aquí máis fotos. A ver, se me entero. Mira, o que fixemos foi, os nenos calcularon os ingredientes que necesitaban para as cantidades de galletas que queríamos facer, fixeron os envoltorios, fixeron poemas, porque era para agasallar no día dos namorados as persoas que les quixeran. Bueno, a verdade é que foi unha experiencia moi bonita, porque vimos que podíamos integrar dun xeito significativo un montón de áreas, pero sobre todo que a implicación dos nenos era bestial. Aquí, como vos digo, primeiro nos sentamos a pensar, e claro, cando nos sentamos a pensar, é cando realmente ves o partido que lle pode sacar. Pero logo tamén o que fixemos, e que para min foi o máis interesante, foi, primeiro, cousas que xa fixéramos, as convertimos en tarefas. Mirade, eu, como vos decía, levo cos mesmos nenos 4 anos. Cando estaban en segundo, que eu nin de broma contaba que estar con eles en terceiro e cuarto, me acordo que eles me daban a lata, non, con que querían ter unha mascota na clase. Eu lles decía, bueno, vale, non vos preocupedes, se o ano que ven son a vosa profe, xa tenemos unha mascota, eu pensando que non iba a ser, pero chega setembro, eu son a profe, xa vos imaginades que foi o primeiro que me dixeron o primeiro día, profe, queremos unha mascota. Eu dixen, bueno, non vou perder a oportunidade. Empezamos a investigar que tipo de animal podíamos ter na aula que poidera convivir con nós, que fora feliz, que aí traballamos un montón de cousas, porque les trouxeron unha morea de posibilidades, así investigamos unha a unha, trouxemos un veterinario, veu o profe de ciencias, bueno, cando, ao final, a que conclusión chegamos? Que ningunha mascota podía estar feliz e ben cuidada, tendo en conta, non? Pois eso, o maltrato animal, porque claro, podes ter a un, eu que sei, había animais que igual por temperatura poderían estar, pero que eran nocturnos, en fin, que estaba claro que ningún animal iba a estar cómodo. Entón, que se nos ocurriu? Era algo que eu xa tiña na mente dende hai tempo, que era incubar pitiños na clase, porque eu tiño unha tía que sempre me decía, e eu veía que aos meus fillos lles facía moitísima ilusión. E nos vimos do mundo rural, pero temos moito nenos de chalé, moito. E temos logo moito neno, é verdad, da zona rural profunda, pero bueno, da miña clase, nenos que tiveran pitos na clase, poucos, pero que se involucraran en algo como eso, prácticamente ningún. Entonces, mirade, o que fixemos foi investigar, vale? Primeiro, dende como se fecunda un ovo, como era a evolución do pitiño durante os 21 días de incubación, o funcionamento da incubadora. Tivemos que poñer en marcha un montón de cousas para conseguir unha incubadora. Os cuidados que tiña que haber despois para ter, porque os pitiños os tivemos como 2 semanas na clase. Vos vou a poñer un pouco o vídeo, mira, deste Atios TV, que é a canle que temos de televisión educativa, que, bueno, hai unha morea de vídeos, porque a verdade é que xa son cada vez máis profes os que participan, e incluso hai vídeos de actividades extraescolares, que temos cine, teatro, e tamén están colgando cousas, e hai vídeos que veredes que son maravillosos, que están super ben montados, e vídeos que non. Por que? Porque isto é unha excusa, isto non é para gañar un Grammy, nin un Oscar.
¿Qué pasa? Pois Juanra que se lle da guai, se pode editar ou edita de maravilla, pero hai profes pois que non teñen tempo e que fan así unha cousa moito máis cutre. Da igual, isto é unha excusa e os nenos lles vai a gustar exactamente igual. O que vos vou a poñer no vídeo dos pitiños, o que quero que vos fixedes é no que din os nenos. Porque mirade, este guión o fixeron eles, é dicir, despois de toda a experiencia, todo o cole pasou por a nosa clase. É dicir, claro, imaginadevos o día que naceron os pitiños a que se montou. Todo o mundo quería vir. Entón eu lles dixen, bueno, pois se vos parece, vamos a preparar un guión na área de lingua onde lles vamos a contar a todos os que nos queiran escoitar cal foi a nosa experiencia, porque eu que quería traballar competencia comunicativo-lingüística. Estes nenos están moi acostumados dende primeiro a facer exposicións, debates, charlas. Entón, bueno, primeiro mirade un pouco a soltura coa que falaban, non? Pero sobre todo o contido, porque todo eso que les din foron aspectos que investigamos, dende conceptos de humidade, de temperatura, de absolutamente de todo. O que hai aí, hai un traballo bestial despois. A ver, que vos, a ver se se escoita. Funciona a nosa incubadora. Agora queremos contarvos como foi a nosa experiencia. O primeiro que tivemos que conseguir foron os ovos fecundados. Regalounos a tía da profe Aurora porque ten unha finca con galos e galiñas. Na clase investigamos como se fecunda un ovo e vimos ovos fecundados e sen fecundar. Tamén fixemos unha revisión visual dos ovos porque non valían nin os apepinados nin os demasiado grandes ou pequenos. Tamén os pesamos porque aprendimos que o pitiño iba a pesar menos que o ovo. Vidente nos explicou que dos ovos máis puntiagudos iban a salir galos e dos máis redondeados galiñas. Despois Vicente puxo un macho incubadora e regulou o termostato. Metimos os ovos dentro e agora toca esperar 21 días. Os ovos tienen que estar coa punta hacia abaixo para que o pitiño poda esperar dentro. A nosa incubadora tamén move os ovos de lado a lado 3 veces ao día para que o embrión non se pegue a casca. O pitiño alimentase da clara do ovo e fai o seu esqueleto co calcio da casca. Aos 18 días había que pasar os ovos en nacedora, pero como era domingo pasamos los lunes. E nacer un día de folga, estando nos en Santiago en Compostela. A nacedora é esta bandeixa onde nacen os pitos e onde puxemos viruta para que estiveran cómodos. Unha vez que naceron, tivemos os seus días dentro da incubadora para que secaran. Despois metímonos nunha caixa con unha bombilla que lle sa calor, auga e comida. Mirade as caras, eh?
Tivémolos varios días con nos, cuidámolos muy bien y pasamos genial con ellos. Después tuvieron que marchar para su casa y la despedida fue muy dura. Choraron. Ahora viven felices en Barallobre y a ti Aurora cuidaraos por nos. Bueno, vos decatades da cantidade de contidos que vimos aí. Unha pasada, porque vimos de matemáticas, de coñe, de lingua, unha barbaridade. Pero eu eso nin o programei, nin o avaliei. Eu esta experiencia fixen antes de Combas. Eu o fixen a maiores, robándolle tempo a outras áreas, porque eu realmente non era consciente do aproveitamento curricular que había aí. E, de feito, vos aseguro que o que estes nenos aprenderon con esta experiencia non o van a esquecer na vida, nin eu, que aprendí tanto ou máis que eles, vos lo podo asegurar. Entón, o que fixemos foi no cole esta tarefa, darlle peso curricular, e alucinamos. Eu dixen, aquela dixen eu, pero como poden perder unha oportunidade tan bestial? É dicir, non vos parece que este traballo destes cativos tiña que ter algún tipo de efecto na súa avaliación? Non tivo ningún. Pola incompetencia da profe ou descoñecemento. Non só facíamos en plans lectores, en decir, cousas competenciais facíamos. Pero xa vos digo, nin lles dábamos moita importancia, pero sobre todo non as avaliábamos. E foi algo que aprendemos con Combas. A decir, home, vamos a aproveitar as cousas que facemos, porque aquí onde realmente os nenos están aprendendo. Que pasa? Que isto non sigue a orde dun libro de texto, verdade? Eu aquí estou dando unha morea de contidos interrelacionados, pero que teñen significado para eles. E sabedes que nos está pasando tamén que nos estamos dando conta? Que canto máis competencias traballamos, digamos que máis flexibles temos que ser cos contidos que abordamos. É dicir, esos nenos en primeiro aprenden isto, en segundo isto, en terceiro isto, xa, veredelo logo, non? Que vos traio algún exemplo. Claro, que igual eu en cuarto pois necesito saber o que é un metro cúbico, porque a tarefa que vou facer require do uso dun metro cúbico, entenden? Bueno, xa, logo vos poño algún exemplo, xa veredes. Entón, isto foi o ano pasado, non? Algúnas súdis que pensamos e que logo fixemos, o libro dos deportes, elaboramos calendario, o libro, bueno, unha morea de cousas. Vale. Que para min cal foi o cambio sustancial do ano pasado a aprender a avaliar? Porque xa vos digo que facíamos cousas, pero non as avaliábamos. Empezamos a coñecer novos instrumentos e a ter claro que non se trataba de avaliar contidos, senón a aplicación o desempeño do uso, vale, racional e lóxico dese contido. Entón, bueno, empezamos a avaliar competencias. E chega este do que vos quería falar, pero eu quería un pouco que virades un pouco a evolución, vale, como pouco a pouco e ano a ano fomos introducindo pequenos cambios. Deste curso que temos que destacar, bueno, primeiro que todos teñamos claro que temos moito que aprender e seguimos traballando. Nos temos un grupo de traballo, un seminario permanente relacionado coas competencias clave, pero tamén algo que a mí me parece importante é que xa non solamente falamos ou traballamos ou estudiamos competencias cando estamos na formación, non. É algo que é inherente xa ao cole, é dicir, estamos aprendendo a comunicarnos, a contarnos, a coordinarnos, a dicir, ah, pois eu fago así, eu fago asá, é dicir, eu penso que xa o ano que ven non nos vai a facer falta ter un grupo de traballo ou un seminario permanente para seguir traballando xuntos no tema das competencias, que ese tamén é un gran avance. Logo, do aprendizaxe cooperativo, pois o que vos decía, xa está todo infantil, está todo primeiro ciclo, todo segundo ciclo, de terceiro ciclo, claro, as persoas que non están se xubilan este ano, e o que ven, lógico que non estén, eu tamén entendo que se me xubilara este ano non me metía nestes líos. E sete compañeros de secundaria, é un éxito bestial, vos lo aseguro, porque isto fai un ano, vamos, era impensable, e ademais que se está aplicando, se está levando á práctica, está dando bons resultados. E logo, oportunidade de decir, bueno, pois mirade, xa que nos toca cambiar, pois vamos a intentar dar un salto, cambiar de verdade e pouco a pouco. Eu non sei vos aquí como estivechedes a nivel de exixencias de inspección e tal, nos tivemos a gran sorte de que na nosa zona, polo menos,
non tivemos grandes exixencias a niveis de programacións, me explico. Noso que nos parecía unha burrada era con xente, porque claro, formados en competencias éramos un número relativo de profes, non todos, e o que a mí me parecía unha burrada é poñerme a facer programacións e programacións sen que a xente coñecera o currículum ou aplicara, tivera dúbidas, vira que funcionaba. Entón, nos este ano, o que nos propuxemos entre todos foi empezar a facer cambios, coñecer o currículum, ver ata que, ata onde podíamos chegar, nos a todas as reunións de ciclo ou de cafetería vamos co currículum debaixo do brazo e vamos tachando estándares, como digo eu, non? E vamos probando. Bueno, pois con estes proxectos, realmente, que estamos traballando do novo currículum? Porque o que nos daba medo, claro, porque son tantos estándares que nos decíamos, e realmente seremos capaces con unha metodoloxía tan aberta de cubrilo todo. Me entendedes o que quero decir? Pois mirade, estamos rematando o segundo trimestre, xa vos digo que sí, pero é que facilmente, de feito, como vos traigo algún exemplo, é que cunha tarefa ben pensada podes traballar unha morea de estándares dunha morea de áreas. Entón estamos contentos porque vemos que funciona. Entón o que vexo é que xa para o ano que ven xa hai como máis gañas de leválo á práctica, porque ao principio sempre dá todo un pouco de medo, pero a verdade é que vemos que é asumible, non? E logo, sobre todo no cole, xa todo mundo pensa en tarefas integradas. Faime moitísima gracia cando vexo unha circular do equipo de dinamización de lingua galega e fala de produtos sociais relevantes, de actividades, é dicir, xa empezamos a instaurar dentro da normalidade a terminoloxía Combas e para no noso cole son moi, hai tres equipos que son fundamentais, que son o de biblioteca, que a biblioteca ten que ser a alma do cole, o equipo de dinamización da lingua galega e o de actividades complementarias extraescolares. Eses tres equipos funcionan, vamos, a unha, e fan, intentamos que este ano todas as actividades que se fan, sempre a través dun proxecto de centro, sexan o máis competenciais posibles, porque para que incluso aqueles profes que aínda non deron o paso de artellar a través de tarefas integradas o seu currículum, sí que teñan a oportunidade de facelo a través dos proxectos de centro. Logo vos falei de algún que a verdade que está moi chulo. Logo de aprendizaxe cooperativo este ano, pois o que vos decía, a inclusión como un reto persoal e profesional, e máis nun centro como noso, me imagino que igual que os vosos, onde hai unha morea de nenos con problemas e cada vez máis gordos. Logo, o que aspiramos é que sexa unha liña metodolóxica que empece en tres anos e que acabe en secundaria. A min faime moita gracia, eu teño unha nena de 5 anos que cando está xogando na casa, pon as súas bonecas sentadas e lles di, chicas, vamos a hacer un lápices al centro. Lápices al centro é unha dinámica cooperativa. Ela xa o ten, tan, instaur, imaginademos eses nenos cando cheguen a primaria e cando cheguen a secundaria. Por que nos está pasando cos compis de secundaria? Claro, os nenos de 15 anos, por primeira vez metelos en cooperativo non é doado. Xa, entre a tontería da adolescencia e logo que non están acostumados nin as familias. Entón, aí estamos tendo algunha dificultade, pero o que eu teño claro é que os meus alumnos vai a serse unha propia demanda, tanto dos nenos como das familias, a continuación da liña metodolóxica. E porque eles é que xa non saben facelo de outro xeito, é algo que les demandan e que necesitan, ademais. E para min ese é o éxito, non? Logo, fixadevos, cando escribín isto, non é isto, non está sacado de ningún libro, nin posto así o tuntún, sino que é algo que está realmente pensado. Mirade, cando eu penso, non, como é a miña aula, e sobre todo, como se sinten e como traballan os nenos con discapacidades dentro dela, eu o definiría así, non? Creo que o traballo cooperativo fomenta actitudes de axuda mutua, de solidaridade, moi importantes nestes tempos, de cooperación, de xustiza, de corresponsabilidade, de traballo en equipo, de toma de decisións consensuadas, e dende logo eso, eu teño claro que é o tipo de escola que quero para os meus fillos. Pois eu creo que os meus alumnos non deberían de ter ni máis ni menos que o que eu quero para os meus fillos, estaréis de acordo ou non? Eu quero ser a profe que tiveran os meus fillos e cumprir as expectativas que teñan as familias e dos nenos que eu teño ao meu cargo. Eu quero isto. E a mí non me preocupa o neno inteligente, ben estimulado, dunha familia acomodada, que vai a música, inglés, a teatro, que ten ordenador, que ten internet, que lle vai a ir sen dúbida, ben. A min quen é o que me preocupa, o que me necesita a min? O neno que non chega, o neno dunha familia desestruturada, sen recursos, con graves problemas emocionais, culturais, eso é o que a min me preocupa, que ese é o noso traballo. Os vós
van a ser vos a pesar do que nos fagamos, ou non? Onde nos xogamos realmente a nosa responsabilidade como docentes? Cos nenos que teñen dificultades e gordas. E isto para min é o importante, e sobre todo, mirade, o que estudien, casi vos diría que o van a olvidar, con total seguridade. Eu teño claro que moitísimas cousas das que eu lles ensinei nestes 4 anos, pois igual as olvidan, non o sei, pero sí que estou segura de que a contribución que eu faga á formación desas persoas que eles serán nun futuro é clave nestes primeiros momentos da infancia. A mí me parece, por eso creo que é importante traballar así na escola. E logo eso, isto encaixa perfectamente con todo o que nos facemos, con combas, con proxectos, como a ferramenta, a chave que permite artellar todo iso. Porque, claro, a aula é un lugar dinámico, vivo, onde hai ruido, hai nenos facendo cousas distintas á vez, e cooperativo me axuda a organizar eso. E dentro de cooperativo hai planes de equipo, a ver, isto é un traballo totalmente sistematizado, organizado, avaliado. Non, mira, eu sempre traballei por equipos, eu tiño os nenos organizados en equipos, e me parecía que traballaba en equipo. Claro, cando empecé a formarme, me din conta do equivocada que estaba. Porque, lóxicamente, e xa vos digo, os meus nenos levan 2 anos en cooperativo, o que nos queda aínda. Ahora é cando empezamos a ver os frutos. E, bueno, é algo no que hai que formarse, non cabe dúbida. Vale. Logo, este ano, claro, chegou o novo currículo, non sei vos, nos vosos coles. Non oso foi, dende indiferencia, decir, va, para o que vai a durar. Ni me molesto en lelo. Había moita xente que o decía, xente que pasou o verán soñando coas probas externas, cos estándares, Dios mío querido, aquelo, eu tiña, sobre todo, quenes? Os de primeiro, os de terceiro e os de quinto. E que, mirade, nos moito competencia, moito cooperativos e moi innovadores, pero sabedes que están en terceiro este ano? As 2 profes que chegaron de últimas. Que chungo, verdad? Porque digo eu, eso, vamos de abanderados, pero ao final ninguén dixo, no, terceiro lo cojo yo, que en competencias estoy bien. Nadie. Todos dixemos, ui, el que le toque. Esos terceiros tela marinera. Por que? Porque hai proba externa, me entendedes? Entón, bueno, é moi fácil vir aquí e decir que maravillosos atios, pero é lo que hai, eh? O final, los que achantaron, los nuevos. Vale, entón, claro, eso tamén está dificultando moito, porque há máis xente que non é de primaria, que son especialistas, que comparten titorías. Bueno, de feito, tamén teño que decir que estamos plantexándonos establecer no NOF que eso non poida volver a pasar. É o lógico, é o xusto, é o que ten que ser. Este ano pois foi así, pero non pode ser, non? Logo, mirade, o que volvo a poñervos aí o do equipo directivo. Hai aquí algún equipo directivo, algún director, xefe de estudio, secretario, por aí hai unha. É que, mirade, para min é a clave. Porque claro, eu coñezo xente que igual quere facer cousas e non lle deixan. E ás veces, cando intentas cambiar as cousas, e que claro, nos este ano nos gastamos 500 euros nun robot, que logo veredes. Claro, o director, cando lle dixen que me quería gastar 500 euros nun robot, empezou a sudar. Pero claro, el como xa me coñece, dixo, bueno, entón valerá a pena. Eu, mira, se queres o pago eu, e xa me darás ti os cartos cando vexas que isto funciona. A ver, é de broma, pero é certo que é moi importante pois ter ese apoio, non? E logo algo que sí que estamos intentando facer, e que para isto nos axuda moito o WhatsApp, é que os profesores máis expertos titorizamos os novos. E sabedes como nos axudamos moito? Mira, deu o meu teléfono unha ferramenta máis na miña clase. Os meus alumnos están totalmente acostumbrados a que os grave, os fotografie continuamente. Tanto para mandarlle ás familias, porque eu teño grupo de WhatsApp coas familias, que é unha maravilla para min, pero claro, levo 4 anos con elas, as coñezo ben, as teño moi ben educadas, porque hai que educar ás veces os papás e as mamás igual que os nenos, entón é algo que me funciona xenial e que me permite ter unha implicación total dos pais en moitas cousas das que fago, bueno, o da incubadora. Teño unha mamá que é panadeira, estivo unha semana enteira recorrendo o Valdoviño comarca ata que atopou unha incubadora automática que nos deixaran para levar o cole. A implicación é máxima. E nós, eu por exemplo, pois eso, para temos así grupos e cando fagacemos algo na aula interesante o gravamos para que o vexan os compis, non? E a verdade é que funciona. Mirade, como temos organizado nos este ano?
Ciencias naturais e sociais as traballamos a través de proxectos de investigación, proxectos de toda a vida. Eu, por exemplo, vos vou a falar hoxe do proxecto Ríos, que unha tarefa, porque, a ver, un proxecto non é máis que moitas tarefas, vale? Un proxecto é unha tarefa moi longa, vale? Moi complexa. Nos este ano fixemos, no primeiro trimestre, un proxecto sobre a historia, onde traballamos prehistoria, historia, bueno, un montón de cousas, porque ademais era algo que os nenos xa tiñan ganas de facer dende primeiro. E sabedes cal foi o produto social relevante? Porque eu tamén o que digo é, cando os nenos se pasan tres meses investigando sobre algo, será para algo. Porque eu teño compañeiras que lles parece que con tal de non usar libro e que, a ver, como que non usar libro, pouco menos que os nenos teñen que buscar algo de información ou usar algunha página web, xa un proxecto. Eso non é un proxecto. Un proxecto é algo moito máis sistematizado e que ten que acabar cunha finalidade concreta. No, en cuarto, os meus nenos deciden eles absolutamente todo. Non sabedes ata que punto son eles os que toman as decisións dos que se fai na escola. Pero vamos, así ás veces nos meten en cada lío. Sabedes que quixeron facer co proxecto de historia? Gravar un documental para Atios TV. Claro, un documental. Eu decía, pero como un documental? Sí, profe. Bueno, fixemos videoclips, música, estemos feito de todo. Claro, fixeron un guión chulísimo. Quen foi? Non foi máis que o compendio, o resumo de todo que eles traballaron. Logo que fixemos foi gravalo. Nos temos un croma, que non é máis que o conserxe, cunha pintura verde bella que tiña, nos pintou unha parede, e cuns focos bellos tamén, nos montou ali unha especie de estudio de grabación nunha sala chea de trastos, que agora usa AMPA, e ali logo co software lle cambiamos o fondo. Pois, ao principio nos parecía moi complicado. Eu lle decía que non sei como vamos a facer tal, e eu comentei ás familias, e me decían as mamás, pero mira, Laura, entre todos, non te preocupes, buscamos disfraces, que ademais se iba a ser o entroido, pois mira, a min que máis me dá facerlle o disfraz de payaso que de princesa medieval e tal. E que fixemos? Os nenos fixeron o guión, trouxeron os disfraces, fixeron os debuxos que iban a ser os decorados, e logo todos facían de narradores, e logo outros detrás escenificaban o... Non me lo puedo traer porque aínda non está editado, pero se estades atentos a TOTV, igual non tarda moito en sair. Unha chulada, pero que sobre todo estou segura de que estes nenos non esquecen o que aprenderon neste proxecto na vida, porque o traballo que hai aí detrás é espectacular. Do proxecto Ríos vos falo logo. Matemáticas, aquí onde fixemos o esforzo este ano. Eu vos decía antes, lle decía, claro, a min ás veces me dá moita rabia vir aquí a contar un traballo que non é meu, porque parece que o mérito é meu e non é meu. Isto a clave é o traballo en equipo, eso por suposto. E logo, como vos decía Rexina tamén, eu traballo con opositores que imaginadevos a man de obra que teño aí, de xente que traballa arreo facendo programacións espectaculares que eu simplemente teño que levar á práctica. Claro, son unha auténtica privilexiada. Eles o son porque se benefician, non? Do cole, pero que o cole se beneficia deles, porque nos, claro, en tan pouco tempo non poderíamos ter cousas tan chulas como temos e tan ben planificadas. Non se trata de que vos fagades eso serían moitos anos de traballo, me explico. E sobre todo, claro, nos temos detrás todo perfectamente programado. Pero eu sempre digo, porque moita xente, despois cando acabo a charla, me dice: e cantas horas traballas ti pola tarde para facer todo iso? Pois non fai falta. Nos cando pensamos unha tarefa, é decir, é importante programar, pero non hai que perderse nos papéis, non sei se me explico. É decir, é importante ter claro cal é a tarefa, cales son as actividades, que exercicios vou facer, que parte do currículum estou traballando e como vou avaliar, pero que eso non é tan complicado unha vez que collemos algo de práctica, de acordo? Logo, nos tamén o que estamos facendo é introducindo cada vez máis instrumentos competenciais, exames competenciais, que nos leva tempo, pero que tamén vemos que os nenos están acostumando, se eu quero avaliar competencias, teño que facer probas competenciais. Vale, entón en matemáticas, veredes, temos unha morea de actividades, de tarefas que están moi chulas, logo vos las enseño. Nas linguas, nos o que facemos, xeralmente, utilizar tanto os proxectos de naturais e de sociais como de matemáticas para escribir e ler para algo. É decir, o que eu vos decía, o guión do proxecto de historia, e lingua. O guión dos pitiños é lingua. Nos, por exemplo, estamos facendo, o ano pasado xa fixemos un magazín de entrevistas, como un programa de televisión, con anuncios, ahora estamos facendo outro, estamos facendo anuncios, estamos facendo unha sección meteorolóxica. Bueno, todo se nutre das linguas,
Pero ¿qué pasa? Que nos nas linguas o que facemos é escribir e ler cousas que nos fan falta, que son útiles. Tamén metemos algo de gramática, pero pouca. Eu, por exemplo, empezo agora, pero para min o fundamental, cando eu estaba en primeiro, en segundo e en terceiro, era a comprensión e a expresión oral e escrita. É dicir, que un neno, e que o meu fillo de casi 13 anos redacta moito peor que os meus alumnos. Pero por que? Porque eu invirto moito tempo en escribir, moito tempo en ler, moito tempo en falar do que lemos, moito tempo en expoñer. Os meus alumnos costalles falar aquí diante de vos menos que a min, porque o levan feito unha morea de veces. De feito, me dicen, profe, vai acabar o curso e non vamos a hacer outra exposición. E que lles non teñen ningún tipo de medo escénico, están acostumados a facelo. Eso que a mí me interesa. O que saber un adxetivo, un sustantivo, será moi importante, pero eu, dende que me levantei hoxe pola mañá, o que necesitei foi falar ben. Non estou pensando se estou dicindo un sustantivo, un adxetivo ou o tempo verbal que estou utilizando. Me explico, entón, xa sei que todo é importante, pero ás veces hai que elixir. Eu elixo. E, dende logo, teño claro que o importante é eso, o competencial. E logo temos proxectos de centro, que é un que vos teña que traer hoxe obligatoriamente, porque é unha pasada de robótica. Estamos facendo robótica con nenos de cuarto, xa veredes como, unha pasada. Este é un exemplo, vos trouxe unha mini... O proxecto Ríos é un proxecto que nace este ano dentro do plan proxecta, todos vos soa do plan proxecta e o contratos programa. Outra cousa que facemos en Atios é que alá donde hai cartos, ali nos metemos. Porque sabemos que sen cartos, logo non podemos ter moitas das cousas que temos. Os presupostos dos coles, ben sabedes como son, se nos vai todo en calefacción, se non queremos morrer de frío. Entón, se queremos ter algo máis, nos metemos en todo no que nos dan algún cartiño. Porque, ollo, si ti vas sumando ano a ano, que o de biblioteca, proxectos, contratos, programa, tarari, tarara, pois son cartos. E logo temos un equipo directivo que nos permite xestionálos ben. E invertir eses cartos no que realmente fai falta, é útil e nos apetece, non? Entón, o proxecto Ríos é un proxecto que se inclúe no plan proxecta, o produto social relevante que os nenos van a participar nun informe autonómico sobre os estados dos ríos de Galicia. Pero hai dúas farses, unha como de inspección e outra de coidade de conservación. Todos sabedes que hai moitos estándares que introducen o método científico, verdade? E a nós, en setembro, decíamos, dios, isto como lle damos forma no cole? Non sabíamos moi ben como. E María, unha compañeira de segundo, que é unha profe maravillosa, que ademais é bióloga, leva toda a vida traballando nunha asociación ecoloxista, está todo verán en campamentos, me decía, jova, Laura, é que eu traballo co proxecto Ríos nos campamentos e que será totalmente aproveitable na escola. Por que non o pensamos que seguro que aos nenos lles encanta? Bueno, foi decir eso e alá nos metimos todos, non? E mirade, as actividades que secuencian esta tarefa son, a primeira, tiñamos que seleccionar un río do entorno para adoptalo, ir a facer as medicións para o informe e logo actividades para conservalo. Eso parece doado, pero non é tan doado. Ríos en perigo, que poideramos acceder a pé, que foran ricos a nivel de patrimonio, de flora, de fauna. Unha vez máis as familias, nos contamos coas familias para todo. Temos un papá que é arqueólogo, que traballa no, participa no concello e que controla un montón e sempre nos axuda, non? Entón, bueno, nos axudou un pouco a buscar información e a seleccionar o noso río. Aí, logo, bueno, logo vos explico un pouco os exercicios. Despois, o proxecto Ríos trae unha ficha técnica bestial que tivemos que adaptar entre todos para o noso río e para o que nos éramos capaces de reflectir un pouco, non? Logo preparamos o maletín que tiñamos que levar ao río con todo o material necesario para cubrir a ficha técnica. Logo planificamos o desplazamento para ir ao río, porque algo que tamén nos estamos aprendendo é que moitas cousas que antes facíamos os profes, agora os fan os nenos. Non sabedes a de matemáticas que traballei eu cos disfraces este ano. Unha vez, antes os disfraces para min eran un auténtico agobio. De feito, había anos que os facíamos coas mamás pola tarde, para non perder clase. Non vos sentides identificados? Vaya agobio, el de carnaval. Bueno, pois este ano lle dimos unha volta e dicimos, pero vamos a ver. Primeiro, fomos de exipcios para poder traballar xeometría. E dixemos, pero vamos a pensar o produto social relevante facer o disfraz. Que estándares poderíamos traballar aquí? Mi madre, os que nos salían. Pero, sobre todo, nos centramos en matemáticas. Porque unha vez que tivemos o modelo, lles dixemos aos nenos, bueno, vale, estas son as pezas que necesitamos. Cantas cartulinas temos que comprar?
canto nos costan, donde nos salen más baratas, canto nos sale por neno, canto nos sale por ciclo, pero claro, non só todo o material que hubo que comprar, que foi moito, foi traballado e decidido na aula polos propios nenos. Fixemos compras virtuais comparando onde nos saía mellor, as ofertas, todo que vos poidades imaginar. Eso foi super aproveitable. E claro, se trata deso, de que o que facemos habitualmente na aula, darlle un contido competencial, un enfoque competencial e aproveitalo. O das saídas, nos nos vamos agora dous días o fin de curso a un albergue. Pois van a ser os nenos, os que fagan o itinerario, contraten o bus, calculen o precio, fagan, seleccionen as actividades, fagan o folleto que vai a ir para as familias informando de todo o que vamos a facer, van a facer o horario, todo o que o ano pasado fixemos nós, porque estas saídas xa fixemos nós, agora van a facer eles. E vamos, asegúrovos que para eles é un, claro, organizar a excursión que logo ti vas a facer, decidir que actividades vas a facer, o tempo que vas a ter para comer, para ducharte, etcétera, etcétera. Algo que nos antes lles dábamos feito, agora son eles o que o fan. Que nos vamos ao río, calcula de vos. Vamos a escribir un email á compañía de buses, competencia lingüística, nos van a contestar, teremos que decidir e que nos sale máis barato. Un bus de 50 e un de 20, dous de 50, e canto, se faltan cantos, tantos nenos, a canto nos sale, non sei se me explico, e canto nos sale se vamos en bus, se vimos andando, etc. etc. Vale, vamos ao río, xa veredes, e logo facemos o informe. O primeiro, lectura e exercicios desta primeira actividade de ler. Houve moito que ler. Ler información do proxecto, enlaces que puxemos na aula virtual, webs relacionadas, refixemos un repaso de todo o que viramos o ano pasado sobre os ríos do contorno, tivemos que darles o proxecto Ríos, o primeiro que nos pediera que lles deramos as coordenadas do río, estándares de mapas, que os hai a moreas, en cuarto. Entón é que nos veu o pelo. E logo eso, traballamos moito os mapas con isto, non? Aí nos tedes na clase traballando un pouco co Google Maps, co Google Earth e con todas estas ferramentas. A continuación, tiñamos que cubrir unha ficha, vale? Na ficha nos decía, hai que medir a profundidade do río. Eu lles decía, e como facemos eso? Solución a problemas. Temos un problema real e que temos que medir a profundidade do río, pois decidide vos, porque eu non vos vou a decir nada. Entre todos, plantexamos hipótesis, probamos, rectificamos, método científico. Vos traio esta foto porque é unha das solucións que atopamos entre todos para medir a profundidade. Estes son, están escaneadas algunhas das fichas que tiña o informe que os nenos cubriron e que fixemos no propio río, non? Por exemplo, aquí vedes, non? Tiñamos que medir o ancho, tiñamos que medir a profundidade, logo tiñamos que medir a velocidade da auga, esa, non van a olvidar a fórmula da velocidade na vida, xa vos lo digo eu, tiveron que facer unha media, que tampouco sabían, nin están nos estándares de cuarto, pero eso xa non o esquecen nunca máis, calculamos a sección, o caudal, vimos como olía, o pH, a temperatura, pero todo isto se investigou, eh? É dicir, non ten sentido que eu use unha tira de pH se non sei o que é, para que, etc. etc. Aí vos digo, fixemos un metro cúbico para que o entenderan. Bueno, a verdade é que foi unha auténtica chulada e nos deu moito partido. Tamén lle dedicamos moitas sesións a isto, pero eu penso que valeu a pena. Tivemos que preparar os maletins. Sabedes que para min unha chorrada e que lle sacamos moito partido foi preparar a corda coa que íbamos a medir, porque levamos metros, pero nos pensamos, pero mira, é unha pena, porque como vos decía, temos moitos nenos con problemas, con reforzo educativo, con adaptación curricular, e tamén nenos con altas capacidades, que a veces cando pensamos en EAE, só pensamos no que non chega, pero e que pasa co que se pasa? Este tipo de tarefa responde a estes dous niveis de desempeño. O que fixemos foi preparar unha corda que eles decidiron de que longitude, eles viron canto costaba, etc., etc., e fixemos marcas cada 25 centímetros. Aí tedes os nenos traballando e facendo as marcas. Bueno, alucinei cando un neno que eu teño con graves problemas curriculares o poño coa corda, tal, empezaba 25, 50, 75, 100, algo que eu non fora capaz de que fixera aínda doutro xeito, pero que pasa que o neno intelixencia cinestésico corporal, que está clarísimo, el estaba pisando por encima dos centímetros. Eu dixen, lle dixen a compañeira, porque nun principio da corda dixemos, bueno, isto en media sesión lo ventilamos. Pois estivemos toda a mañá traballando coa corda, facendo
series, facendo, os poníamos en fila, que levanten la mano los pares, los impares, vamos sumando, vamos, bueno, e que nos dé un xogo a corda impresionante. Tamén nos, sabedes que pasa? Vivimos con esa tranquilidade de decidir, pois mira, si, por exemplo, mañá temos exame de capacidade con auga no patio. Entón, se mañá xa lle dixen a profe de plástica, mira, mañá non sei se van a ter educación física, porque depende do xogo que nos dé e o que lle coste pillalos algúns, porque pedimos colaboración ás familias, temos 1.000.000.000 de recipientes, de mililitros, centilitros, decilitros, litros, decimais, e a prova é xogos de lógica con capacidade, de capacidade con auga no patio. Pois se mañá solamente fago eso, pois perfecto, non me preocupa. E temos, e a profe de educación física non se vai a molestar, porque a semana que ven hai campeonato de axedrez e tamén me vai a quitar a min as miñas horas, que non son miñas, son nosas. Non sei se me explico, igual noutros coles iso supón un problema, non o sei, non noso dende logo que non. Pois virá a profe Patricia e nos axudará coa auga. Isto da corda de verdade que foi un éxito. Este foi o maletín que preparamos, e que, bueno, que tiña unha morea de cousas, vale. E logo, cálculo a preparación dos desplazamentos, que eso xa vos podedes imaginar, o xogo que tamén pode haber, a inspección no río, nos fomos unha mañá enteira ao río, todo a través de equipos cooperativos, e que pasa? Non todos os equipos fixeron todas as inspeccións. Había patrimonio, medicións, flora e fauna. A idea era que cada equipo participaba nunha búsqueda de información e logo na clase tiña que transmitir esa información ao resto. Aí estamos traballando outra vez unha morea de competencias. Bueno, non sabedes, estos sí que son competencias, puras e duras. Porque aí había que facelo ben, aí había que traballar en equipo, aí non nos podíamos equivocar, aí estábamos facendo algo importante, éramos científicos, os nosos datos iban a formar parte dun informe que iba a ser moi, moi relevante. Aí vedes os nenos, cos móviles, bueno, porque eso tamén é outra, as calculadoras, as tablets, as traen da casa e as usamos continuamente. E aí nos vedes, vale, pois nos distintos obradoiros, mirade, esta que vedes aquí é María, a profe que vos decía que unha pasada, porque controla mogollón de todo relacionado coa natureza e sempre tiramos dela para facer este tipo de actividades. Aquí temos a Alberto, que é este papá, que é arqueólogo, temos veciños que participaron, aí se implica todo o mundo. Non sabedes o ben que o pasamos e canto aprendemos. E, bueno, aí vedes, non, algunhas fotos. Pero isto non foi todo. O día seguinte nos collimos mostras no río e para saber o nivel de contaminación da auga había que identificar que tipo de macroinvertebrados había no río. A min cando me dixo isto María, eu vin as fichas que traía o proxecto Ríos e eu lle dixen a María, estás de coña. O sea, isto, eu lle dicía a María, é que eu o veía difícil, eu dicía, pero como van facer estos nenos? É que a primeira incompetente era eu, a que tiña medo a facelo era eu, porque non controlaba nada do que había aí. Ela me decía, ti non te preocupes, que vou contigo ao laboratorio e xa verás como eles o pillan enseguida. Mirade, vedes as fichas, non? Estas son as fichas técnicas, as guías que ven o proxecto Ríos. O neno, en realidad, o que ten que facer é, mira na lupa que bicho hai, o identifica, o compara coa guía, o lle dá un porcentaxe de nivel de salubridade da auga, é moi doado. Claro, a min o que me asustaban eran os nomes dos bichos, que eu non coñecía, pero nin a metade deles. Pero claro, mirade, isto era o principio da sesión, xa, caracois e lombrices eu aí chego. Pero xa, o de tricóptero, o díptero, o gamárido. Claro, diredes vos, un neno de cuarto non ten que saber o que un gamárido. Estou completamente de acordo, pero eso non era o que nos buscábamos. Nos o que buscábamos era que fora capaz, primeiro, de ver que había vida aí. Segundo, identificar e comparar o que había na lupa co que había na ficha. E logo, nos temos un neno que é un prodixio cunhas capacidades intelectuais bestiais e que nos costa moito dar resposta a este tipo de alumnos. Claro, para él sí que é absolutamente necesario saber o que un gamárido. Estas clases valen para o que non chega, porque simplemente con que o vexa na lupa e o identifique, me dou por satisfeita, pero tamén para o que se pasa, non sei se me explico. E ainda hoxe por hoxe, temos que volver agora na primavera. E outro día lle se escoitaba eu os nenos, buah, a mí lo que máis me mola logo sen el laboratorio, porque es que fulanito vio tal bicho que yo no vi, a ver si tengo suerte, tal. Eso é o que a mí me interesa, ese interés por aprender que ás veces perdemos, non? Logo, por exemplo,
Acordádevos, cada equipo facía unha parte da investigación, chegaban á clase e a poñían en común. E entre todos decidiron como se iba a elaborar o informe final, porque non podía ir a información de todos. Isto, por exemplo, das árbores era calcada a cortiza do árbore, coa árbore, coa folla, non? Pegada, pois, bueno, seleccionamos todo e ao final fixemos a ficha con todos os ámbitos. Aquí vos escanei, pois, algunhas das que eles elexiron, que non teñen por que ser as mellores, eles decidiron, vale, eles son autónomos e ao final todo eso se escaneou e se mandou a consellería. Aquí, fixádevos, non me vou a meter en avaliación porque non se trata desto, pero para que vexades un pouco simplemente a variedade de instrumentos de avaliación que utilizamos. Pois para algúns estándares utilizábamos unha observación cunha rúbrica, para outros unha proba escrita, para outros, fixádevos, o propio instrumento de elaboración é a propia ficha. O que pasa? Que o que o neno fai no río non é moito máis importante que o que poda facer logo nunha proba na clase. Entón, ese propio desempeño é o que utilizo logo para avaliar. E logo, a posta en común da información recollida diante dos compañeiros que logo nos rubricábamos. Bueno, para que vexad, bueno, estándares se poderían poñer, pero dúcias deles. Que pasa? Que eu en cada tarefa teño que decidir que é o que me interesa avaliar, porque non me poden... Por exemplo, nos pensade que este proxecto se desenvolve ao longo de varios momentos do curso. A min, en outubro, o enfoquei sobre todo para matemáticas e agora en primavera o vou a meter sobre todo para coñe. E de feito, mirade, vos poño aí, co mesmo proxecto estamos a traballar en distintos niveis do centro en distintas áreas. No primeiro ciclo permítelles profundizar no coñecemento de plantas, animais e patrimonio do contorno. Aínda hoxe tiveron unha charla de pescadores que estaban ali falándolles do noso río. Estes nenos de primeiro e de segundo van a vir a darnos unha charla de todo o que investigaron os nenos de terceiro e cuarto. E nos vamos a partir do que eles nos conten. E, bueno, e de todo o material maravilloso que elaboraron durante estes meses. Logo, nos, neste segundo trimestre, traballamos todos os estándares que fan referencia a mapas, vertentes e cuncas hidrográficas, partes do río, xeografía, todo con ese centro de interés, que é unha parte moi importante dos estándares de sociais de cuarto. Logo, estamos facendo unha segunda edición de Mundo Atios, estamos montándoa, non? Entón, eles, os nenos decidiron que iba a estar adicada este proxecto. Xa temos montado, feito, o guión do que vai a ser a entrevista que llevan a facer a profe María e a súa compañeira da Asociación Ecologista que nos veu axudar, hoy vamos a facer entre os dous cuartos. Cuarto A, grava anuncios. Eso é xenial. Teñen que facer toda a planificación e preparación e posta en escena de anuncios. Logo, se podo, vos enseño algúns dos que fixemos o ano pasado. E cuarto B, nos encargamos do que o programa, a presentación, as entrevistas, sección meteorolóxica e chisteatios, que o que eles decidiron meter. De acordo, pero todo eso se vos dades conta, Proxecto Ríos, pero traballado dende a lingua, traballando guións, posta en escena, memorización, grabación, etc. E logo, dende plástica, isto non o fixemos nós, pero sí que o faremos algún ano. Isto é traballo que fixo María na súa asociación sobre outro río, sobre o río Belelle, e que trouxo a exposición para o cole, unha pasada. Unha pasada. É dicir, é que poderíamos traballar estándares de todo, o que nos dera a gana. Vedes un pouco a idea, non? Bueno, esta é unha tarefa de centro, porque somos moitos os cursos que estamos traballando nela, pero algo que nos noce antes, non sempre tivemos proxectos de centro, pero como vos digo, ás veces nos pesaban, porque nos parecía que lle quitábamos tempo a outras cousas. Agora o que estamos facendo é aproveitar estes proxectos para traballar o currículum. Mirade, agora o que vos quero amosar, primeiro é a miña aula virtual, da que vos falaba antes. Mirade, a aula virtual é un espacio, bueno, aquí temos os dous foros, pero eu non o uso porque xa teño o WhatsApp, pero bueno, na outra clase non o usan moito, ainda usan. E aquí onde lles van, por exemplo, vedes do proxecto Ríos deste trimestre, aquí temos información que lles vamos colgando do que estamos investigando neste momento. Isto do pluviómetro foi unha UDI que estamos facendo tamén agora en matemáticas. Construímos un pluviómetro para elaborar rexistros de gráficas meteorolóxicas para facer a sección do programa de Mundo Atios. Aquí estamos traballando, pois eso, todo o que estamos facendo agora de capacidades e tal está relacionado con isto. Mirad, esta foi unha tarefa que para min foi preciosa, porque buscamos un produto social relevante que estivera relacionada coa xeometría.
pero sobre todo para utilizar estándares que fan referencia a expresión oral, escrita, de razoamentos matemáticos, que eso como que nos costaba un pouco velo e tal. Entón, o que fixemos, bueno, traballamos durante un tempo todo o que era o tema da papiroflexia, e mirade, como produto social relevante, houbo dúas cousas. Primeiro, unha exposición no cole chulísima, con todas as figuras de papiroflexia que fixeron os nenos, coas instruccións por escrito feitas por eles, con dinámicas cooperativas, e logo elaboramos tutoriais grabados, cada equipo elixiu unha figura. Fixo as instruccións por escrito, e logo fixo a grabación que se colgou en Ateos TV, mirade. Vos vou a poñer unha, e quero que vos fixedes, por favor, no vocabulario matemático que están utilizando, porque eu creo que é unha forma excelente de que realmente o interioricen. Isto está feito por eles. De feito, o momento da grabación foi un instrumento de avaliación. E hai tutoriais que teñen erros, pero que se trata de eso. Eu non fago isto para que salga perfecto, nin moito menos. E máis, algo que eu lles insisto continuamente aos meus alumnos é que todos nos equivocamos. Equivocarse é unha oportunidade para aprender. Entón, se vedes os tutoriais, veredes que algúns teñen erros. Eu sabedes que lles digo, pois a ver quen é o listo que se decata. Entendedes? A ver, vos vou poñer un para que vexades un pouco como é, a ver que vos parece. E mirade a competencia lingüística que hai aí, porque isto o van... Algúns son lei, os que teñen máis dificultades... A ver, en este tutorial vamos a hacer un pavo real. Pon el folio en vertical, coge los dos vértices superiores y dóblalos hacia adentro formando un pequeño rectángulo, un centímetro aproximadamente. Repite el mismo proceso doblando de dentro afuera con la misma medida que en el primer rectángulo para desdoblar aproximadamente a la mitad del folio. Hacemos 10 tutoriales, 5 equipos en cada clase. Ahí estamos editando, ¿eh? Está ahí Juan, está editando. Hubo nenos que para aprender a hacer esto, porque esta inteligencia no la tenemos todos, ¿eh? No la tenemos todos. Cogen los dos vértices inferiores y súbelos diagonalmente formando dos triángulos rectángulos iguales. Doblamos por el eje de simetría. Pues dades conta. Doblamos por el eje de simetría, dejando los pies hacia afuera. Pero teñen totalmente integrado. Doblamos bien y desdoblamos. Cogemos el segmento exterior del triángulo y lo llevamos diagonalmente hacia el eje de simetría. Repetimos este proceso en el lado opuesto. Pues poño este porque o mellor, ¿eh? Non penséis que están todos iguales. A veces costa de explicar con palabras o que fan. Cogemos nuestro vértice y lo subimos hacia arriba, un poco más alto de los pliegues, formando así un triángulo y sostén ejecutando. No olvidan o que un triángulo es un vértice y doblarlo hacia adentro. Volvemos a doblar con el eje de simetría con los pliegues hacia afuera. ¿Sabéis quién es o que está haciendo la figura? Lo levantamos con altas capacidades. Dándole forma. Y ahora ya tenemos el pavo real. Y decóralo a tu gusto. Veréis que hay figuras muy sinxelas, figuras complicadas, unas bien explicadas, otras menos. Es a vida, es así, es a heterogeneidad que tenemos en aula. Pero todos, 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 a todos que más les costaba, aseguro vos que entenderon e interiorizaron lo que a nos nos interesaba, que era clasificación de triángulos, rectángulos, eixes de simetría, vértices, empezar a trabajar, explicar verbalmente algo matemático. Non me digades que non produto social relevante chulo. Pois isto foi moi doado de facer, moi doado. Mirade, despois, outra cousa que fixemos este ano, bueno, é todo o proxecto de historia, que como vos digo que acabou cun documental, bueno, o trivial. Como facíamos un produto social relevante para traballar a numeración e todo o bloque de números? A verdade é que lle dimos voltas. E ao final, se nos ocurriu
que fueron o trivial e moi recurrido, non xa intentáramos facer trivias para repasar coñecemento, para moitas cousas, pero sempre éramos os profes os que dábamos todo dirixido, e desta vez dixemos non, o van a facer os nenos. Despois de traballar todos os exercicios e todos os contidos, por equipos cooperativos tiñan que diseñar as tarxetas, elaborando as preguntas, poñendo as solucións, e algo, mirade, a nos o que nos parecía que lles iba a costar era, pois, pensar as preguntas. Sabedes que foi o que lles costou? Increíblemente. É dicir, pensar preguntas non lles costaba, porque como eles o que querían era que os demais non as acertaran, bueno, facían series con números romanos, bueno, de cousas que a mí non se me ocurrirán. Pero ás veces o que máis lles costaba era, mirade, cada categoría ten unha cor. Poñer todas as preguntas nun lado da folla, as respostas na outra, que a pregunta amarela tibera a resposta no lado amarelo. Bueno, a veces o máis sinxelo é o que máis nos costa. Pero mirade, fixemos un vídeo que reflicte un pouco a experiencia deste produto. E claro, e que pasa? Que o trivial queda no cole, está na biblioteca, ou, por exemplo, ahora outro, este día que temos campeonato de axedrez, mentras un xogan ao axedrez, outro xogamos o trivial. E o trivial vamos aumentando preguntas e tarxetas cos novos contidos que vamos aprendendo. O podemos facer interdisciplinar, e a eles lles encanta porque o fixeron eles. Mirade, algo do que vos quero falar tamén, que para min foi unha das mellores experiencias deste curso, eu, como vos digo, estou en cuarto, vale? Pois, cal é a miña sorpresa, cando vexo, este ano, claro, como nos metimos en matemáticas, fixen moita formación de matemáticas, e a verdade é que tiven algún curso moi guai, e me deron algunha idea para ver se realmente os meus alumnos entendían a multiplicación e non a entendían. Este ano descubrín as regretas, aprendín a utilizalas, bueno, cousas que coas que facía construccións, agora vexo as posibilidades infinitas que teñen. O caso é que intentamos buscar un produto social relevante na que todos os nenos tiveran que aplicar a multiplicación, pero entendéndoa. Se nos ocurriu que queríamos traballar a inteligencia musical e cinestésico corporal, facelo a través de coreografías. Entón, veredes que traballamos todo o que foi a multiplicación, pero o traballamos a través de experiencias vivenciais baseadas en inteligencias múltiples e todo con material manipulativo. E, ao final, o produto social relevante era un concurso de baile, onde por equipos cooperativos tiñan que inventar unha coreografía para representar produtos e os demais tiñan que adivinar os factores, e logo coreografía para os factores e os demais tiñan que adivinar os produtos. Mirade o vídeo que fixemos, porque creo que, bueno, amosa un pouquiño que foi esta tarefa, pero a verdade que foi, bueno, moitísimo máis rica do que se pode ver aí, non? Pero mirade un momento, xa veredes. Empezamos con regletas, que para mí foi un desafío. Mirade, deixademe que lleve un pouquiño para atrás, porque isto vos lo quero explicar. Se sei, eh? Bueno. Os problemas del directo. Non, vichedes, cando traballábamos con
cortizos, estoxos. Como faz? Ai. Non, un pouco máis adiante. Mirade aí. Sí. Mirade. Representamos a multiplicación con obxetos reais, a lei do producto. Eso, nenos, que sabían as tablas de maravilla, a primeira vez que os enfrentei, represéntame 5 por 4, non eran capaces. E que a min me asombrou un montón. Entón empezamos a traballar así. Todo isto que vedes aí, que son as propias actividades, tamén son instrumentos de avaliación. Despois de representar con obxetos reais, o seguinte paso que dimos, que vedes aí, con cortizos, bueno, cunha morea de cousas, fixemos unha baralla da multiplicación, onde había un montón de posibilidades. Asociar factores con produtos, logo coa representación visual das regretas, bueno, aí había unha morea de xogos posibles. Despois, para min, o máis chulo foi a tabla pitagórica, pero ben traballada, non como fixen en outros anos, que non lle saquei nin a décima parte do xogo que ten, e coa tabla pitagórica fixemos unha fundir a flota. Unha fundir a flota, pero vamos, que foi... Vedes como están xogando? Logo polo xogo. Escoita ben, pero eles o tiñan que facer o ritmo dunha música. Aquí colaborou a profe de educación de musical, claro, de música, Teresa. Vedes, eles representaban os factores e o resto de equipos tiñan que adiviñar o producto. Foi super divertido e, ollo, pode parecer fácil, pero aí entran moitos factores, De control, de que non pensaban, de que non contaban. Logo vedes, cada coreografía, cada equipo ten a súa. Tiveron que poñerse de acordo, tiveron que practicar. Había nenos que lles costaba moitísimo seguir o ritmo. Bueno, a verdade é que foi moi divertido. E foi, isto foi unha excusa, non, para traballalo. Pero da tabla pitagórica, por exemplo, coa fundir a flota, tamén foi un instrumento de avaliación, porque eles tiñan que ir apuntando factores e produtos, acertos, erros, e que mellor saber se saben a tabla que co propio xogo. Non me facía falta facer un control a maiores, porque o estaba vendo perfectamente. Vedes que hai algunha coreografía que está moi simpática, vedes que non hai mesas, esa mañá as quitamos fora, toda mañá estiremos aproveitando que non tiñamos mesas, pois xa teñamos toda mañá con cousas así diferentes. Aquí a decena era un salto, vale, as unidades o movemento que les quixeran. Bueno, vedes a idea, non? Bueno, pois eso que quería que virades. Como intentamos dar un pouco, pois, ao longo dun trimestre, un pouco a unidade de tempo que utilizo, intentamos revisar que estamos traballando todas as intelixencias e todas as competencias. Que teñen as intelixencias que non teñen as competencias? A intelixencia emocional, que para min é unha base fundamental da ensinanza, que é a intelixencia intrapersonal e interpersonal, que nos abordamos fundamentalmente a través do aprendizaxe cooperativo. As competencias cubren todas as intelixencias, pero a emocional queda un pouco aí, que para min é básica. Entón, digamos que cando faz todo isto, é como que todas as pezas por fin encaixan. E logo, o que vemos é que hai nenos os que non lles chega o lápiz e o papel. Vos dades conta que a escola o que fai é premiar ou utilizar dúas intelixencias, fundamentalmente, e que os nenos que non son bons en eso non teñen prácticamente posibilidades de éxito escolar. Eso temos que realmente que plantexárnoslo en serio, porque estamos limitando a moitos nenos. Todos, non me digades, cando Michael Phelps gañou todas aquelas medallas e dixo para todo o mundo, adícolle este premio a miña profesora de primaria que me dixo que nunca chegaría a nada. Cantos nenos nos deixaríamos polo camiño con esa sensación de que nunca chegarán a nada porque non son vós, no que a escola lles pide que se sean vós. Eu teño os nenos que cantando son capaces de aprender o que sexa. Pois que canten, por que non? Que debuxen, que fan? Pois hai que abrir ese abano e non ten que darnos medo, porque eu agora que o estou empezando a perder me estou dando conta, sobre todo de que nenos que nun principio estaban casi desahuciados xa, decir, este neno non ten nada que facer, vemos que sí que teñen que facer, pero dun xeito distinto. E bueno, eu penso que esa é a máxia tamén do noso traballo, non? Mirade,
Como veixo que xa, que claro, non me dá tempo a todo. Bueno, mirade, vos quero, xa para acabar, quero falarvos dun proxecto deste ano que para min é unha pasada. Mirade, creo que ven aquí, xa non me acordo. Bueno, dalle con apuntar a... Ahora, mirade, outros proxectos. Estamos facendo máis cousas, pero claro, hoxe, como tiña tan pouquiño tempo, tiña que seleccionar, non? Non sei se seleccionei ben ou mal, pero dende logo algo, co que eu máis estou disfrutando, co que máis están disfrutando os meus alumnos, co que máis están aprendendo e co que máis están sorprendendo as familias e con robótica. Mirade, e todo, non sei aquí se isto de robótica tenga, o da Liga Lego, isto vos soa, porque en Ferrol ten moito auxe. Bueno, a profesora de tecnoloxía do meu cole traballa robótica cos nenos de secundaria e hai unha liga, Lego, bueno, hai ali pola zona de Ferrol ten moito auxe. Ela, como sabe que a mí me encantan todas estas movidas, un día me di así como quien no quiere la cosa. Eu penso que ela nunca pensou que eu lle diría que sí. Pero mira, Laura, e por que non animas os teus nenos que veñan un día ali por tecnoloxía a ver robótica, que para eles seguro que lles iba ben? Eu, como robótica, robot? Oh, Reyes, sí, sí, ben, vide por ali tal. Bueno, cando cheguei ali e vin o que era robótica, dixen, bueno, eu me teño que embarcar nisto como sexa. Robótica non é máis, nos o facemos polas tardes os martes, é dicir, voluntario para os profes e voluntario para os nenos. Isto metimos dentro dos contratos programa para excelencia, vos soan? Vale. Eu tamén vos digo que eu lle dixen a Reyes, mira, eu participo, pero se me dís que eu lle teño que decir aos meus nenos, ti eres listo, vas a robótica, ti eres tonto, non vas, non contes comigo. O primeiro que nos pedían era, selecciona los 8 mejores de tu clase. Vamos, justito, eu por aí, o sea, justo lo que yo creo. Dixen, no, eu o vou abrir a toda a aula. E me decía ela, pero estás tola, porque entón vas ter que vir todos os martes. Eu, non me da igual. Pois eu, ou veñen todos, ou non ven ningún. Eu non lle vou a transmitir. Ou se eu veña cooperativo, veña tal, veña cual, e agora lle digo, ti vales, tú eres de los listos, tú vales pa ingeniero, vienes los martes. Tú, neniño, a ver se llegas a fontanero. No, é que non me da gana. Vale, o abrimos. Lle esconto as familias o que é robótica. 100% de alumnos da clase. Eu decía, bueno, isto en dúas semanas se nos descolgarán o 80%. De 20 alumnos, 3 meses despois veñen 18. Nenos que deixan o fútbol por vir a robótica. Nenos que non queren ter vacacións e queren robótica. Nenos que non queren que se xa semana. Profi, non nos poden abrir el colegio el martes? Yo, tais de coña. Eso é robótica. E que é? É un robot de Lego, moi sinxelo, que ten un software moi intuitivo. Isto que son retos, é dicir, nos lles plantexamos un reto e os nenos teñen que programar o robot e o robot ten que facer o que lles digan. Primeiro, eu non teño nin idea nin de robótica, nin de informática, eu son unha nula nestas cousas, pero Reyes me decía, pero que esa é a clave. Isto é autoaprendizaxe, isto é para que os nenos método científico establezcan hipótesis, proban, traballen a reflexión, traballen un montón de competencias, pero sobre todo matemáticas, todas as do mundo. Mirade, bueno, o software é moi intuitivo, é de arrastrar, para entendelo eu o entende calquera. E logo, traballamos por equipos cooperativos. E que pasa? Que unha vez que ti te metes nesto, aquí hai todo, por exemplo, o robot, cando ti lle dis que avance, el avanza por rotacións, é dicir, teñen que medir canto mide a roda, se a roda mide 16 centímetros e queren que camiñe 50, teñen que calcular cantas veces, cantas voltas ten que dar a roda. Aprenderon os decimais solos, por intuición, por práctica e por experimentación, porque veían que rotacións enteiras non lles cadraban, entón decían, e se ponemos... E si probamos método científico? Bueno, traballan en equipos de 3, cun ordenador, eco software e co robot. Aquí, a calculadora, o metro, porque ten distintos sensores, teñen que estar atentos a que o robot está ben conectado. E logo, claro, o principio os nenos son moi impulsivos. Por exemplo, o reto de onte, creo que o trouxen aquí, este reto que vedes aquí. O reto que nos lle decíamos é, ti tens que decir yo robot que camiñe ata que chegue a unha parede, pare e lle dé unha patada a pelota. Eso que así parece sinxelo,
son moitas ordes consecutivas que o neno ten que... Porque claro, e aí teñen que entrar en xogo distintos sensores e distintas ferramentas do sistema. Creo que trouxen algún vídeo. Mirade, por exemplo, un dos retos era que o robot tiña que formar un triángulo equilátero. Claro, eu aproveito robótica para reforzar os contidos que estamos dando. Pero que pasa? O robot, claro, primeiro, eles tiveron que descubrir que os ángulos do triángulo equilátero eran de 60 grados, que eu ali non digo nada. Todo é experimentación. Unha vez que probaron, mediron, colleron triángulos que tiñan nos libros, mediron contras... Profe, son 60 grados, eles que facían o principio. Lle decían ao robot que xirar 60 grados, pero que o robot non tiña que xirar 60 grados, tiña que xirar 120. Claro, ata que se deron conta... Isto, aquí para traballar os ángulos complementarios, suplementarios, é xenial. Logo, o robot non é perfecto, porque entran en xogo dende a batería, que este sucio, o chan, as rodas que estén limpas, logo eles aí teñen que tener en conta distintas variables. Pero non me digades que isto non son competencias. Bueno, logo xa vos digo, os nenos se pelexan por vir, é unha pasada. Creo que, esperade, porque en teoría, algún destes é un vídeo. Deixademe que se debe de ver aquí. Que vos trouxen... Este. Ah, sí. Mirade, non tirou a pelota, pero eles sabían que tiñan o reto. Aí tiveron que dar unha orde que era camiña ilimitadamente, espera, ata que chegues a unha certa distancia da parede, ata que se deron conta que tiñan que medir co metro a distancia que había dende o sensor a parede, logo decirlle para, e despois de que pares acciona o brazo. Son un montón de ordes. Bueno, onte, por exemplo, na outra clase, fixeron un hexágono metendo accións en bucle, e vos estou falando de nenos de cuarto de primaria, Que pasa? Onte falábamos ali os profes, porque o estamos facendo en cuarto, quinto e sexto en secundaria, e os que mellor funcionan, pero a anos luz do resto son os de cuarto. Sabedes por qué? É algo que todos temos claro. Porque son os nenos que están traballados así dende primeiro. Os de quinto e os de sexto, no momento que non lle sale, tiran a toalla. Os de secundaria xa... Por qué? Porque isto é persistencia, isto é interese por aprender, este ter as gañas de gañar eu. E os nosos, é que é unha pasada. A profe de tecnoloxía baixa e ven maravillada todos os martes, porque estes nenos o teñen mamado, como digo eu, e que de verdade vos lo digo, pasa e que non lles chega nada o tempo de robótica, porque para eles é un reto. Pero sobre todo, o que vexo aquí, é que todo isto que le vamos traballando, realmente está empezando a dar os seus frutos. E de verdade vos lo digo que non vos estou engañando ningún pouquiño, Vos podería contar moitas máis cousas. Este é un exemplo. E xa vos digo, profes que nun principio estaban totalmente va, cando tiveron a oportunidade de vir e ver, agora todo o mundo se está plantexando. Eu isto vou a meter, claro, eu agora unha actividade complementaria que facemos os martes pola tarde, pero eu isto vou a meter na área de matemáticas. Eu xa merquei un robot na miña casa para o meu fillo. Que pasa? Son carísimos. Pero realmente, eu, bueno, dixen que era para o meu fillo, pero en realidad é para min. Para que vos vou engañar? Porque eu que quero ter un robot para min na miña clase. Porque isto, para traballar o ano que ven, cando eu realmente xa controle, teña o verán, para o que vou a facer é quitar as mesas da clase moitas veces e traballar co robot. Casi todos os contidos matemáticos que veñen no currículum se poden traballar así. Que pasa? Que temos medo. Eu teño medo. Eu a Reyes lle decía: Reyes, pero tens que vir comigo, prométeme que vas a estar comigo, porque como vou de robótica se eu non sei robótica, tarari tarará. Veu dous días, o terceiro lle dixen: mira, non veñas, que malo será, entre os nenos eu, pois nos vamos amañando, de eso se trata, vale? Houbo días que non nos funcionaba, bueno, pois ante os problemas, pois haberá que buscar solucións. E mirade, xa para acabar, vale, que xa vos din a lata bastante tempo. Eu quería acabar así cunha pequena reflexión que a min persoalmente me foi moi útil neste tempo e que penso que no, é importante non perder de vista. Primeiro, os cambios levan tempo. Isto, o que eu vos acabo de amosar é un pouquiño do que facemos. Facemos moito, pero como vos digo, somos moita xente traballando xunta.
individualmente, eu non sei se é posible ou non, pero dende logo é moito máis difícil. O ideal é ter algún compañeiro de camiño co que nos poidamos aventurar nesto. Claro, logo xa se tedes como eu, xente ao redor, traballando arreo, pois claro, é todo moito máis doado. Non é un mérito meu, ni moitísimo menos. Hai moita xente implicada aquí. Logo, a formación é clave. Para min é fundamental. Temos que formarnos. A formación de calidade é absolutamente necesaria, porque das improvisacións eu penso que non sale nada bo. Logo, compartir ideas, experiencias, dúbidas. Outro dos factores que seguro que estades de acordo comigo, que non hai nada mellor que ter alguén que nos bote unha man e decir, mira, non podo, que agobio, non me sale, e que che diga, veña, home, xa verás como mañá é un día mellor. Vale, equipos directivos, unha vez máis, imprescindibles, como líderes pedagóxicos. Logo, asesoramentos, consellos, vou facer, inspeccións, CFRs, administracións. Se iso falla, nos, non é que non poidamos facer ben o noso traballo, que a pesar deles podemos e o facemos, a pesar deles. Pero, home, unha xudiña non ven mal, verdade? Sobre todo gañas ánimo, convicción de que este é o camiño, porque cando un cree no que fai é cando as cousas funcionan. Non sei se algún de vos este sábado escoitando a Javier Baón. Non? Foi un curso maravilloso de inteligencias múltiples que eu adando el vai, ali vou eu. Mirade, reproducín tal cual frases que el dicía lapidarias da educación e coas que eu me sentín totalmente identificada. Cantas veces nos claustros e nas clases non escoitamos e que con esa familia... Iso fixose toda a vida. Que me vas a ti a contar? Que non fixeran xa? Bueno, fai 50 anos. O seu fillo pode facer moito máis. E que lle falta traballo na casa. El pode, pode. O que pasa é que non quere. Pois non lle dá gana. Non traballa, non atende, non estudia. El ten cabeza, pero non dá máis, non quere. Traballada en silencio, aulas caladas, todos máquinas, robots facendo o mesmo. Claro, se vedes a miña clase, podes flipar, porque é un alboroto. Cada un o seu. Na miña clase está prohibido, prohibido que cada un vai o seu. E máis, o noso obxectivo diario é axudar o que temos ao lado. Ollo, eu digo, para min o importante non é facer ben o exercicio ou acabalo, é que me dá igual. O importante é que todos os de equipo entendamos. Se non facemos 4 divisións, facemos 2, pero todos sabemos facer polo menos unha. Esa para min é a clave. Pero onde estivechedes no verán? Que se vos olvidou todo? Non me digades, eso é típico. Pois algo faríamos nos mal, non vos parece? Eso, bueno, mira. Estos inventos raros, pois tampouco nos foi tan mal, eh? Eu aprendín así, mira. Xa se ve que somos un país punteiro. Nos vai, bueno, arrasamos. Mirade, que penso eu que debemos buscar? Javier Baón. Vou no plagiar porque que me encantou. Eu non son capaz de transmitilo como transmite el, pero é que eu me emocionaba cando el o decía, porque eu ademais me parecía que estas cousas son as que eu intento traballar con maior ou menor éxito. Primeiro, comunicación. Que falen, que digan, que tomen decisións, que sintan que son importantes, que se sintan protagonistas da súa aprendizaxe, que teñan a certeza de que o que les din para nós importa. Eso para min é a clave. Eu aínda recordo a miña experiencia como alumna e tela. Espero que os meus alumnos non se sintan como eu me teño sentido algunha vez. Traballo en equipo, fundamental para a vida, ou non? Quen lle pode ir ben solo no mundo? Non sei. Eu non me imagino nin quero eso para os meus fillos. Seguridade e confianza nun mesmo, incluso aquel que máis lle costa, que sepa que a súa opinión tamén é importante e que non teña medo a equivocarse, porque equivocarse é unha oportunidade para aprender. O que eu sempre lles digo, creo que aniquilamos na escola totalmente. Sabedes que nos decía Javier Baum? Pinta por dentro el círculo rojo. Pinta por dentro el círculo rojo, pinta por dentro el círculo rojo. Y es que hay que todos tenemos que pintar por dentro el círculo rojo. Pues no, señores, yo lo quiero pintar por fuera. Y verde, pues muy bien. Toma de decisiones. Potenciación de pasiones y fortalezas. Y las nuestras propias pasiones pueden ser una gran herramienta dentro de nuestra aula. Ainda que nos parezca que no tienen nada que ver con el currículum, seguro que aterán e o que a nos apasione, conseguiremos que lle apasione os nosos nenos.
capacidade de enfrontarse á vida e aos problemas, e que eso é básico, non? E capacidade de arriscar, de arriscar. Eu cando nos metimos desto do documental, eu lles decía, bueno, la vos, ¿eh? Si sale un churro, que salga. Pues, profe, si sale un churro, es un churro de todos. Perfecto. Pois veña, arriscamos, e como eso, moitas cousas máis. Pero sobre todo, sobre todo, sobre todo, eu o que quero para os meus nenos, para os meus fillos, e para min, que paso con eles 5 horas ao día, é ser feliz, nin máis, nin menos. Moitas gracias. Bueno, e non sei se tedes algún... Eu intentei deixar... Bueno, non deixei moito marxen. Non queredes preguntarme nada? Ou xa estades moi cansos e deixei todo clarísimo? Nada? Bueno, debo de ser unha relatora excelente, que non hai ninguna dúbida. Non só desos meus alumnos, que están todo o día tiborrándome preguntas. Moitas delas que non sei contestar. Vos intentade a ver se sei ou non. Ou non teñedes ninguna dúbida. Pois é moi doado, De verdade que sí. Eu animo vos a que o intentedes. É posible facelo así. Eu non digo que esta sexa a mellor proposta, que habere xente que faga cousas moito mellores, en lugar a dúbidas, pero esta é unha idea. E ás veces eu tamén agradecería, pois eso, pois as ideas eu creo que nos axudan a todos igual a poder empezar. Vai decir, ah, pois mira isto que dixo Laura, vou intentar por aí. Por exemplo, o do Proxecto Ríos que o contei en varios coles, xa dai varios coles traballando o Proxecto Ríos interdisciplinarmente, algún instituto, ás veces é, pois, ter a idea. Porque é moi doado, de verdade que sí, moi doado. Bueno, pois nada. É a primeira vez que... Ah, xa iba a dicir, a primeira vez que non me preguntan nada. Vería que se digo que non mentiría. Hai veces, ao principio, me daba medo a miña propia incapacidade de leválo á práctica. A ver, eu estive ese primeiro ano que deixei o libro. Dadevos conta que eu empecé en setembro, pero ata que tiven idea mínima de como se facían as cousas, poido chegar marzo. Eu tiña... E decía, ai Dios, que ben estaba co libro. Ese ano foi o máis duro, pero para min un apoio fundamental foron as familias. Algo que non vos contei. No noso cole hai moitos profes que teñen problemas coas familias. E seguro que igual vos tamén vos pasa. Sabedes cal penso eu as miñas familias lles boto chapas como as que vos estou botando a vos. Eu nas miñas reunións lles explico que fago, por que o fago e como fago. Os meus alumnos, os meus papás vos poden explicar o que é cooperativo. De feito, mirade, non o trouxe porque non, sabía que non me iba a dar tempo, pero gravei a mamás da miña clase contando o que elas pensaban do que nos facíamos na escola. E a verdade é que o que pasa é que parece que me están facendo a pelota. Entón, me dá como vergonza amosalo, pero en realidade elas son as que me animaron a decir, porque eu lles comentaba, non, a ver, o principio foi duro, E non vos vou decir que os principios todos son duros. O primeiro proxecto fixe mal, o segundo regular, o terceiro un pouco mellor, e aínda agora estou aprendendo, porque isto é un aprendizaxe que me levará toda a vida, digo eu. Sí. Esa estrutura casi non a uso. Non a uso. Non me gusta. Eu non a uso. Non. Eu teño un neno con dislexia, teño un neno con gravidez,
muchísimos problemas de comportamiento, pero muy, muy graves. Lo intenté un par de veces. Mirad, ¿sabéis qué hago yo? Igual no quiero, me retomo con otro grupo, pero que con este grupo no me funciona. Entonces, probo otras cosas. Y ahora ya tengo muy claro lo que me funciona. Y también algo que yo estoy aprendiendo con tiempo y que no hay fórmulas que nos valgan, porque los dos cuartos, o que a mí me funciona como el grupo, no funciona en otro cuarto. Entonces, vamos adaptando. A mí esa estructura no me gusta, no me aporta nada, de eso que me desacuerdo. Rendimiento no la uso, tal cual, uso otras. Oso, por ejemplo, utilicé una nueva de cadena de preguntas para practicar para un control que tenía mañana y tal. Me funcionó genial. Bueno, pues esa se apunta en la lista de mis preferidas, vale. Pero hay unas que pruebo, no me gustan, porque hay tanto de elegir que yo intento adaptarme o que más me, o que más me interesa. Sí. Pues yo uso, no la uso, ¿sabes? No, pues ya ves que te pasa. Él yo comenté a José Ramón Lago en una de las formaciones que tuvimos, él me dijo que efectivamente que no me usara, que no me agobiara, que no me forzara, que teníamos muchísimas posibilidades y que adaptáramos el nivel, y punto, pues ya está. Y luego esto, pues que los problemas no hablan, también limitan, ¿entiendes? Igual hay clases en las que no puedes usar cooperativo para contenidos curriculares, porque el espacio curricular es bestial, hay que utilizar otro tipo de estrategias. Eso ya depende de vuestro grupo, pero desde luego, fagades o que fagades, os menos van a seguir ganando siempre. ¿Verdad de que una pasada trabajar así? No, no, yo ya no sé trabajar de otro xeito. Yo ya no sé, ya en la vida volveré los libros, ya no sé trabajar de otro xeito. Pero o mejor es que os menos serán os que demanden no futuro, y los niños papás están muy agobiados a ver qué va a pasar el año que viene. Claro, estamos ya tan acostumbrados a estar juntos, claro, pero 5 o 6 años con los mismos me parece que no es sano, ni para ellos ni para mí, porque ya este año me va a costar un mundo, y creo que tenían que tener otras experiencias, pero estoy segura que los niños papás y los niños mamás, el día que tenían profe, primero que van a ir, mira, ¿y aquí esto cómo va a ser? Si hago lo digo algo, ¿eh? Pero está bien. Bueno, a mí me encantó una actividad que es una tarea de encontrar el tiempo con rollos de papel. Ay, de que esa no atrocen, claro, esa está genial. Esa fue una de las actividades del proyecto de historia. Fue una pasada, sí. No, es que a ver, tengo tanto, que claro, yo intento en cada una traer cosas distintas. Sí. Sí, a ver, no podemos, ¿sabes qué pasa? Que no podemos colgarlo todo, porque si no estaríamos todo día editando vídeos y tal. Pero a verdad es que hay cosas muy, y sobre todo, mirad, es que lo pasamos tan bien. Es que no hay una mañana que sea igual que otra. No, ¿sabéis qué me dimos menos o venres? Profe, y esta semana qué cosas guays vamos a hacer. E que les viven con esa ilusión a escola. ¿Eu qué queréis que vos diga? Es la mejor recompensa que podemos tener como profes, creo eu. Y sobre todo eso, divertirnos. Oye, cuando les dicen, porque huyes con toda mi vida, ¿no? Que vine a contarvos, o que, ay, porque estaban falando, ¿no? En un momento de cabrón, ellos dicen, bueno, desde luego voy a estar toda tarde falando. De vos estupendos que sois, y mirad que vos está despertando, bueno, típico, ¿no? Y me di un así que teño muy espabilado. Profe, tú sobre todo dilos, que aquí en Etios lo pasamos genial. Pues de eso es lo que se trata, de pasarlo bien, porque así van a aprender, xogando, es en darse cuenta. Es en estudiar, no fai falta estudiar así, no fai falta. Yo tengo menos que las familias me contan que primos, vecinos, amigos de otros coles en cuarto tienen que pasar horas estudiando. Os meus non, ¿eh? Yo reto a que... Igual no memorí, no saben de memoria, pero que saben, o saben de verdad. Y lo importante, o saben. Vamos, eso me lo puedo asegurar. Pero eso se trata, igual, de cambiar un poco chip. Porque que estudien de memoria van a perder, o van a olvidar fijo. A memoria un proceso cognitivo básico, de primero nivel. Eso, vamos, cualquier animal básico de memoria. Nos tenemos que hacer otro tipo de actividades, de tarefas. Pero eso se trata, de perder yo miedo. ¿De qué vale que un neno coma y vomite o que ven un libro? Eso no vale de nada. Yo soy un claro ejemplo. Yo perdí todo lo que estudié en mi vida, todo.
es que no me acuerdo, es que yo me fillo para explicarle algo. Mamá, mira, ¿cómo era esto de matemáticas? Voy a decir que tengo que mirar, que no me acuerdo. E usa que hay sobresaliente siempre, siempre fue una luna muy aplicada. Pero voy este lunes a dar una charla o mi instituto. ¿Vos imagináis lo que es? Cuando voy con coordinador le dicen, mira Paco, me las vais a cobrar todas juntas, ¿eh? ¿Estás seguro? Eso, imaginado, ¿no? Hay todos los mis profes, pues les diré un poco cómo también me sentí a lo largo de mi experiencia educativa, ¿eh? Pues a ver si somos capaces de cambiarlo un poco, porque siguen haciendo lo mismo que hacían conmigo. Exactamente lo mismo. Igual. No puede ser. Es que no puede ser. O mundo cambió. Bueno, muchas gracias, de verdad, ¿eh? Gracias, Laura, María Gómez, por estar en el próximo martes. Ah, pues, ide.